Moi bo día, señoras deputadas, señores deputados, todas aquelas persoas que nos acompañan neste salón de plenos e a quen nos sigue a través da retransmisión que se está a realizar dende a páxina web da Diputación. Reunímonos convocados para celebrar a sesión ordinaria do pleno desta Corporación Provincial correspondente ao mes de xaneiro de 2018. Hai quórum suficiente para o inicio e desenvolvemento da sesión. Non asiste a deputada Elvira Lama, pero enviou, como establece o regulamento, o sentido do voto en todos os puntos da orde do día e comenzamos entón co desenvolvemento da mesma, que conta con 10 puntos, os 8 primeiros dentro do apartado resolutivo. O primeiro deles é a aprobación, se procede, da acta anterior correspondente ao ordinario do día 22 de decembro de 2017. Se non hai ningún pronunciamento ou intervención en contra, enténdese aprobada por unanimidade. Así é, moitas grazas. Os puntos 2 e 3, segundo se acordou na Xunta de Voceiros, vámonos a debatir conxuntamente e votación separada. Trátase, no punto segundo, da proposición da Presidencia sobre a prórroga do prazo de presentación de adhesións ao Programa Provincial de Cooperación cos Concellos en materia de empregabilidade 2018 e o punto 3, a proposición da Presidencia sobre a prórroga do prazo de presentación de adhesións ao Programa Provincial de Cooperación cos Concellos en materia de mocidade 2018. Señor Secretario, ten a palabra. Bo día a todos e a todas. Ben, a primeira das proposicións refírese ao Programa de Cooperación en materia de empregabilidade para o exercicio 2018. En ela se establece, explícase que, finalizado o prazo de adhesión a este programa, constatouse pola Diputación que existen concellos que non presentaron a súa solicitude en prazo e, considerando que se trata dun procedimento de concesión de subvencións por concorrencia non competitiva e coa finalidade de garantir que as achegas da Deputación cheguen a todos os concellos, proponse pola Presidencia establecer unha prórroga do prazo de presentación de solicitudes de adhesión, tal e como se adentou polo Diputado Delegado de Cooperación na sesión da Comisión Informativa de Cooperación Infraestructuras e Medio Rural do 17 de xaneiro de 2018. Polos posto, proponse que, tras a ratificación previa da inclusión do asunto na orde do día, se adopte o seguinte acordo. Primeiro, establecer unha prórroga de 10 días hábiles no prazo de presentación de solicitudes de adhesión ao Programa de Cooperación en materia de empregabilidade para o exercicio 2018, a cal comezará a contar dende o día seguinte ao da publicación do anuncio do presente acordo no BOP, e segundo, publicar o presente anuncio no Boletín Oficial da Provincia aos efectos indicados. A segunda proposición parte dunha motivación análoga á anterior e se propón tamén que, tras a ratificación previa da inclusión do asunto na orde do día, se adopte o seguinte acordo: establecer unha prórroga de 10 días hábiles no prazo de presentación de solicitudes de adhesión ao Programa de Cooperación en materia de mocidade para o exercicio 2018, a cal comezará a contar dende o día seguinte ao da publicación do anuncio do presente acordo no Boletín Oficial da Provincia, e publicar o presente anuncio no Boletín Oficial da Provincia para os efectos indicados. Gracias. Gracias, señor secretario. Intervención dos grupos. BNG, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todas e a todos. Simplemente indicar que a noso sentido do voto en ambos puntos vai ser a favor. Nada máis. Moitas gracias. Democracia Orensana. Grupo Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todo o mundo. Nos votaremos a favor nos dous puntos estes, no 2 e no 3 da orde do día. Como se explicou, é unha situación excepcional. Ao ser de concorrencia non competitiva, non se produce agravio ningún con ningún outro concello, e tamén estamos nun estadio inicial da tramitación, co cal pois o noso voto vai ser a favor. Grupo Popular, non fallo do seu turno, sométese entón, rematado o debate, a votación en primeiro lugar a prórroga do programa en materia de empregabilidade 2018. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Dúas, queda aprobado. E votamos agora a prórroga do prazo de presentación de adhesións ao programa en materia de mocidade 2018. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Dúas, queda aprobado. Moitas grazas. Pasamos ao punto 4, que é a moción de Democracia Ourensana relativa á posta en valor da ponte nova de Ourense no centenario da súa inauguración. Ten a palabra a Democracia Ourensana. Hola, bos días.
posto que é o primeiro pleno do ano, pois aproveitar para desexar un 2018 para todos, non? Xa coñecen o contido da moción. A Ponte Nova de Ourense cumple 100 anos este ano. Na moción falase un pouco do que foi a historia da ponte, do que supuxo para a cidade, os cambios urbanísticos que conlevou, mesmo sociais, e pensamos que co gallo deste centenario, ademais de feitos simbólicos como de adicarlle un sello de correos, etc., pois vamos pedir, ou na proposta de acordo, pedir ao presidente da Diputación que inste ao Ministerio de Fomento a que proceda a realizar aqueles traballos tanto de restauración como de limpeza, así como a renovación de iluminación de Ponte Nova de Ourense co gallo do seu centenario. Entre os traballos de restauración estimamos importante, tal como xa se especifica na moción, pois un arranxo do tráfico, non sei se coñecen o problema queñes viven aquí na cidade ou queñes visitan con frecuencia a cidade, coñecerán o problema de tráfico que temos nesa ponte, posto que en realidade é un solo carril en cada sentido, pero seguro que moitos de vostedes teñen percibido que no sentido hacia a ponte hai 2 carrís, non? En rigor é un só carril porque non dá o ancho oficial para que sexan 2 carrís. O Concello non pode intervir porque non é competencia del o arranxar eso. Entón, entre as medidas que consideramos importantes é que tampouco consideramos tan difíciles, bastaría con un pouco de vontade, non? Arranxar ese problema de tráfico que ao mellor poderíase tamén soliviantar eliminando unha das 2 aceras e facendo máis ancha, algo máis ancha a outra, facendo que o tránsito peatonal circule solo por unha delas para poder conservar eses 2 carrís en algunha das 2 direccións. En todo caso, a proposta, volvo a lela, pedir ao presidente da Diputación que inste ao Ministerio de Fomento a que proceda a realizar aqueles traballos tanto de restauración como de limpeza, así como a renovación de iluminación da Ponte Nova de Ourense co gallo do seu centenario. Nada máis, gracias. Intervencións dos outros grupos. BNG, cando queira. Moitas gracias, señor presidente. Vou a ser moi breve. A nós, en principio, costábanos atoparlle encaixe a esta proposta aquí nesta casa, porque parece ser que xa o propio Concello de Ourense está traballando no tema. En todo caso, coincidimos absolutamente co relatorio, que nos parece totalmente impecable, e non temos moito máis que aportar ao mesmo. Dicir que, independentemente do que dixen antes, de que esta pode ser ou non a institución máis acaída para termos este debate, sempre resulta positivo por en valor, por calquera medio, o noso patrimonio material e inmaterial. Entón, nos vamos a apoiar esta moción de Democracia Ourensana e vamos a votar a favor da mesma. Nada máis, moitas grazas. Grupo Socialista. Moitas gracias, presidente. Moi bons días a todos e todas. Creo que coincidimos case que no 100% da exposición de motivos na proposta da moción. Si é verdade que tamén vamos a decir que o encaixe nesta casa nos parece un pouco extraño. Bueno, xa entrando no que é o fío da moción, nós sí que estamos de acordo que a exposición de motivos non só polo elemento patrimonial que representa a Ponte Nova, sino que supuxo a modernización da cidade, ca súa construción, sino porque esta é unha infraestructura vital para a cidade. Sí que é verdade que se fixeron fai uns anos unhas labores de mantemento do pavimento, actuación que vamos a decir que poderíamos decir de fachada, xa que se poden considerar do obrigado cumprimento polo tráfico que soporta. Como vostedes saben, é unha das vías con maior densidade. Creo que todos e todas os que pasamos diariamente pola Ponte Nova vemos que son necesarias medidas que pasan pola mellora da iluminación, da drenaxe, da varanda, a limpeza da vegetación e de grafitis, e, como non, o arranxo das beirarrúas, que, ademais do seu estado, nos atopamos con que son moi estreitas. É necesario pensar máis nos peóns e menos nos vehículos. Vou rematar xa dicindo que son necesarias unha serie de medidas para a posta en valor da Ponte Nova, non só pola celebración dos 100 anos, senón polo valor arquitectónico que representa. Moitas grazas. Grupo Popular, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bos días, señoras, señores diputados, público presente nesta sala e demais que nos siguen a través de internet. Pois nada, señor Ojea, benvido a esas mocións de que para vostedes din que non sirven para nada, as de instar, o sea que benvido a elas.
este grupo provincial, xo anuncio agora, vai apoiar a moción que ven de presentar Democracia Orensana, tanto polo que representa a Ponte Nova para a cidade como por pura coherencia do Partido Popular. Apoio ao que representa a Ponte Nova porque xa se dixo con anterioridade a súa construción supuxo un antes e un despois na historia desta cidade, representando a chegada da modernidade ourense e posibilitando unha nova vía de comunicación para os cidadáns sobre o río Miño. E recorden que ata entón só era posible atravesando a Ponte Romana. Coherencia co sentir e co facer do Partido Popular, porque este partido, sempre que tivo responsabilidades de goberno na cidade, prestou especial atención á comunicación sobre o río Miño. Aí está a Ponte do Milenio inaugurada no ano 2002, a pasarela peonil que comunica a rúa Ribeira de Canedo co centro comercial Ponte Vella, aberta un ano máis tarde, no 2003. Máis recentemente, as obras de mellora da pasarela peonil de Oira coa instalación de nova iluminación. E hai pouco máis dun ano, as obras de restauración e rehabilitación da Ponte Romana. Sempre tivemos claro que despois de 12 anos vivindo de costas ao río, a capital da provincia tiña que recuperar esta zona para a cidade, para uso e goce dos ourensáns e dos visitantes, con especial atención ás comunicacións entre ambas as dúas ribeiras. Temos incluso a gran sorte de que as pontes que cruzan o Miño teñen singulares características arquitectónicas e mesmo históricas, que temos que poñer en valor. Neso creo que estamos todos de acordo. E como non, o próximo centenario da construción da Ponte Nova é unha ocasión perfecta para darlle unha voltiña a esta estructura na que o Partido Popular xa realizou tamén labores de conservación e rehabilitación do firme hai 4 anos, no 2013, investindo preto de 100.000 euros. Agora, a piques do seu 100 aniversario, o Ministerio de Fomento notificou a inclusión desta ponte no programa de emisión de selos de correo e demais signos de franqueo para o ano 2018. Esta é a resposta de Fomento á petición formulada desde o Concello de Ourense polo seu alcalde, Jesús Vázquez, e canalizada a través do deputado nacional e presidente da Comisión de Fomento no Congreso, Celso Delgado, que, como vostedes saben, cualificados representantes do Partido Popular. Unha iniciativa que se completará coa organización dun programa de actos en colaboración co Ministerio, outras institucións, o Colexio de Enxeñeiros de Galicia e outras persoas interesadas na conmemoración do citado centenario. Así, ademais da emisión por parte de Correos dun selo conmemorativo desta ponte, tamén a Unidade de Estradas de Ourense do Ministerio está a colaborar co Concello, facilitando a documentación existente desta ponte como planos, proxectos, presupostos, reformados ou memorias, todo coa finalidade de preparar unha exposición que permita coñecer aos ourensáns a historia desta ponte e o que representou para a modernidade da cidade de Ourense. Pero, señor Ojea, señor Pérez Jácome, esta é unha ponte non, é unha parte das iniciativas adoptadas con motivo dos 100 anos da Ponte Nova. Xunto coas actividades de carácter conmemorativo que se organicen, o Partido Popular xa ten solicitado de Fomento que con esta ocasión se realicen unha serie de traballos de acentamento e mellora de algúns aspectos desta ponte. Falamos, por exemplo, do cambio de luminarias por outras de tipo LED, o arranxo de losetas das beiras rúas que se citaron aquí, a limpeza de grafitis e outras actuacións que se entendan necesarias para que esta infraestructura poida lucir o próximo 21 de xuño, data da celebración dos seus 100 anos. Nada máis, moitas gracias pola súa atención. Agora é unha segunda quenda de intervencións. Democracia Orensana, cando queira. En primeiro lugar, agradecer o apoio de todos os grupos a nosa moción e, en segundo lugar, respondéndolle ao señor Plácido, que nos dixo benvidos ao de instar. Foi o mesmo comentario que fixo na comisión informativa a unha representante do Partido Socialista. Entón, vou sencillamente ler a acta desa comisión.
Dice, don Armando Geabouzo, de Democracia Orensana, expón o contido da moción. Doña Isabel Gil Álvarez, do Grupo Socialista, congratúlase de que Democracia Orensana presente esta moción e dalle a benvida a instar. Don Armando Geabouzo, de Democracia Orensana, respondendo ao comentario da señora Gil Álvarez, di que cree que a posición do seu grupo respecto ás mocións é clara e así se manifestou reiteradamente polo señor Pérez Jácome. O seu grupo considera que as mocións deben versar exclusivamente sobre cuestións da competencia de Diputación ou relacionadas coa provincia de Ourense. E por esa razón abstéñense nas mocións que teñen un obxecto diferente. Eu penso que isto quizás se aclarou varias veces, pero bueno, nunca ven mal recordalo. Nos absteñémonos en todo aquilo que son instar a organismos por riba da Diputación cando o que se insta é algo que non guarda relación nin cas competencias da Diputación nin cos intereses da provincia de Ourense ou do Concello de Ourense. Nada máis, moitas gracias. Bénega, non fai uso do seu turno, o Grupo Socialista tampouco. Grupo Popular tampouco. Tería un turno breve de peche Democracia Orensana, se o quere facer. Pois grazas, rematado o debate, sometemos a votación esta moción. Votos a favor da mesma? Unanimidade. Moitas grazas. Pasamos ao punto quinto. O punto quinto é a moción do Grupo Socialista sobre a adopción de medidas para facerlle fronte á praga de avespa velutina na provincia de Ourense. A esta moción presentou unha emenda de sustitución o Grupo Popular. Para a defensa desta iniciativa política ten a palabra o Grupo Socialista. Cando queira. Moitas gracias, señor presidente, de novo. Traemos aquí hoxe a esta institución unha moción sobre unha situación que se ven nunha cada aos niveis alarmantes que está tendo en outras dúas provincias galegas, como é a Coruña e Pontevedra. Aquí a verdade é que xa se está empezando a notar esta problemática, sobre todo na zona do Ribeiro, Carballiño e na comarca de Ourense. Vais espallando segundo o curso do Miño esta especie invasora. Pero o certo é que, sin chegar ao número da Coruña, no que o ano pasado houve 14.000 avistamentos de nidos da vespa asiática ou vespa velutina, como tamén se lle chama, ou como se coñece. O ano pasado en Ourense houve, están contabilizados nas estatísticas da Xunta, 522 niños, pasando de non haber ningún no 2014 a 3 anos despois rematar con 522. E seguramente vai a máis, porque o número de niños crece exponencialmente. É certo que existe un protocolo da Xunta de Galicia, Consellería de Medio Rural, no que participan o resto das outras institucións e que pretende coordinar esas actuacións. No caso desta institución, da Diputación Provincial de Ourense, pois a través dos parques do Consorcio Provincial de Incendios, que, según o protocolo de vigilancia e control, pois pode intervir tamén, e, sobre todo, os grupos de emerxencia municipal, sendo Ourense a provincia que máis grupos de emerxencia municipal ten encomendado para esta función. Xunto co Corgés, hai tamén concellos colaboradores coa propia administración e existe tamén concellos que son levados por medio ambiente, aqueles nos que teñen espacios dentro da rede Natura e tamén pola Consellería de Medio Rural. Falado e visto como os medios que teñen os GES e esta problemática, tamén os parques de bombeiros, nos o que propoñemos aquí, e así desgranarei despois as propostas que facemos, é o incremento da dotación, tendo en conta como xeito de medrar exponencialmente desta praga, que praga, porque é unha especie invasora que se introduce nun ecosistema e que causa danos importantes tanto na explotación, na produción apícola como na froitícola, tamén xera alarma entre a cidadanía e, como non, tamén medioambientalmente, porque é unha especie alóctona que se introduce nun ecosistema existente. Entonces, sendo esta problemática de importancia, e máis que vai ser, parecenos que os medios que existen, ou polo menos temos constancia de que son escasos para facerlle fronte. Por aí vai unha das primeiras das nosas propostas, que é pedir que a Diputación Provincial dote durante o primeiro semestre de 2018 cos medios necesarios aos grupos de emerxencia supermunicipal, os GES,
e o persoal do Consorcio Provincial de Ourense para o Servicio contra Incendios e de Salvamento que teñan encomendadas as funcións de control e erradicación da praga da vespa velutina. Pero, ademais das actuacións, hai outro piar que é o da difusión e comunicación á cidadanía. É importante que a cidadanía saiba a que praga nos enfrontamos. E por iso pedimos que a Diputación Provincial elabore un protocolo informativo que inclúa un plan de comunicación pública sobre a praga para apicultores, importantísimo, e veciños e veciñas interesados, mediante charlas impartidas por expertos na materia ou persoas previamente formadas, seguindo o establecido nese programa de vigilancia ao que aludín antes. E outro piar fundamental, porque só coa detección e coa eliminación dos niños da vespa velutina non imos dar solucionado a problemática, se é que se soluciona. O terceiro piar é o da investigación. Por iso pedimos que a Diputación Provincial, mediante un convenio cos expertos que xa investigan a vespa velutina no campus universitario de Ourense, se dote dunha asesoría científico-técnica que permita determinar as particularidades do control da praga en Ourense, debido ás especiais e diferenciadoras condicións climáticas e medioambientais da provincia. Este é o contido da moción e este é a miña primeira intervención. Moitas gracias. Intervencións dos grupos. BNG. Moitas gracias, señor presidente. No ano 2012, a vespa velutina aparece nas nosas vidas e aséntase no noso territorio e a partir de aí comeza a súa expansión. Esta expansión está a producir un dano medioambiental importantísimo, mas tamén, xa se falou, un dano enorme para o sector da apicultura, un sector pequeno que a duras penas é capaz de soportar os estragos causados por a presenza desta praga, e de continuar así podemos asistir nos vindeiros anos á desaparición da apicultura como oficio. Se non protexemos os nosos apicultores, quedan as portas abertas á importación de mel de menor calidade procedente de China na súa mirande parte. Malia os retrasos e eivas denunciadas na xestión do problema, retrasos na retirada dos niños, escaso persoal técnico e medidas de contención, é importante respetar os protocolos de actuación ca velutina para non perxudicar a nosa biodiversidade autóctona. A vespa galega compite polo territorio coa velutina, de xeito que se perxudicamos a primeira, facilitamos a extensión da invasora ao eliminarmos o seu enemigo natural. Desde o BNG vimos reclamando desde hai tempo xa, desde as administracións, máis medios, materiais e persoal para loitar contra a invasión da vespa asiática, como exixiu o propio sector apícola. Mas tamén compre ter cuidado na aplicación das medidas de control, erradicación e identificar correctamente a invasora. Non queremos que a nosa vespa autóctona e, por extensión, abellas e outros insectos polinizadores sufran aínda máis danos que os que xa está a producir a velutina, as pragas apícolas ou os propios pesticidas. A plataforma Stop Velutina, da que fan parte máis de 50 entidades afectadas, presentou, a través de todos os grupos parlamentarios da oposición, unha proposición non de lei para instar a Xunta a tomar medidas máis efectivas contra esta praga. Porén, a proposta non saiu adiante polos votos en contra do Partido Popular, aducindo que xa estaban postas en marcha as medidas precisas. Esta plataforma advirte que da eficacia das medidas a tomar depende a supervivencia do sector apícola en Galiza e, como digo, do mel galego. Porque consideramos que non son suficientes as medidas que se están a implementar desde o Executivo galego. Non é suficiente que a Xunta lle entregue as trampas aos apicultores. Estas trampas serven para exercer presión sobre a invasora, pero non serven para controlar a especie. Para que esta medida fora efectiva, habería que facer un trampeo máis masivo, coordenado e extensivo a lugares fora do que son os apiarios, algo que non se está a producir. Centrar os esforzos e os cartos na retirada de niños é unha medida necesaria cando son unha fonte de perigo por estar cerca das casas, en lugares concurridos, mas non é eficaz para controlar a especie por varios motivos. Primeiro, polo grandísimo número de niños existentes e segundo, porque dos niños que se avistan aos que realmente hai unha diferencia abismal, porque nunha masa forestal tan densa e grande como a galega apenas son perceptibles unha terceira parte, segundo os expertos. Incumprimento de promesas no protocolo de control da velutina por parte do Goberno, elaborado en 2016, como é o trampeo primaveral, que agora só están a facer os propios agricultores. Tamén algo tan necesario e básico como a investigación, da que tamén se fala na moción, non se está realmente a facer. É necesario asinar novos convenios cas universidades para que por parte dos
laboratorios desenvolvan liñas de investigación co objetivo de atopar ferramentas útiles na loita biolóxica contra a velutina que permita frear o avance da especie a medio e longo prazo e sen que iso teña efectos perxudiciais para o medio ambiente. Falla un orzamento específico para combatir a velutina a semellanza do que xa están a facer outros lugares, caso de Asturias e Cantabria. Neses territorios, os seus comités asesores análogos á Comisión de Seguimento en Galiza están a tomar medidas de contacto directo e permanente coas asociacións do sector que son membros deses comités, de tal xeito que os recursos deses gobernos van destinar a esta loita son pactados entre as partes. En Asturias xa teñen acordado destinar €500.000 de euros, financiarán a través dunha liña de subvencións a colocación de trampas e destinarán aproximadamente 100.000 euros aos concellos. En Cantabria veñen de aprobar un orzamento de 24 millóns de euros nun plan a 10 anos de loita contra as especies invasoras, dos cales 400.000 xa se van a dedicar no ano en curso. A Xunta comprometeuse no seu día a dar axudas aos apicultores e produtores de froita, que son os que están a soportar os danos producidos cando estamos a falar dun problema de saúde pública, pero a realidade é que a día de hoxe aínda están agardando. O goberno galego non é consciente do problema económico, social, medioambiental e mesmo, como digo, de saúde pública que supón a vespa velutina, porque de ser así non terían rexeitado a proposta dos grupos da oposición, como xa dixen anteriormente, en nombre da plataforma de afectados que se presentou no Parlamento, e por iso non vemos que se vayan a implementar máis medidas que as xa existentes, que, como xa digo, son insuficientes e en moitos casos ineficaces. Parece que desde o propio Ministerio de Agricultura, Pesca, Alimentación e Medio Ambiente revisarán e actualizarán a estrategia de xestión contra a vespa asiática, que así é como se denomina o documento. Agardemos que esta posta de pilas do propio Ministerio faga que o goberno galego vaya a rebufo. É profundamente triste que teñan que vir de fora as solucións, pero se serve para que o Executivo galego reaxa, benvido sexa. Os expertos din que non é posible a erradicación total da velutina. A Xunta di que hai que convivir ca invasora. Nós dicimos que para convivir, primeiro hai que vivir. Nós vamos a apoiar a moción do Grupo Socialista, tal como ben plantexada inicialmente, e de momento nada máis. Moitas gracias. Moi ben, Democracia Orensana. Ora, de novo. Nos fai uns cuantos meses presentáramos unha moción sobre especies invasoras vegetais, e xa naquel momento, cando a redactamos, xa consideramos a posibilidade de incluir na moción tamén o aspecto das especies invasoras animais, como a de velutina. O que pasa é que naquele momento, ao final, rexeitámolo, porque dímonos conta de que era unha problemática diferente, non? As especies vegetais invasoras e as especies animais. Entón, naquele momento, presentamos solo a moción relativa ás especies vegetais, pero a nosa preocupación por as especies invasoras animais xa tiñamos naquele momento, non? Dímonos conta de que desde o ámbito dos concellos tiña máis senso actuar sobre as especies vegetais porque, bueno, están íntimamente ligadas ao territorio, expándense cunha velocidade moito menor no ámbito xeográfico. Sin embargo, claro, as especies animais expándense, no caso concreto da velutina, de un xeito totalmente aleatorio, poden, ao mellor, nunha sola noite un enxame recorrer varios kilómetros, non están, digamos, tan relacionadas cos termos municipais. As abellas non saben moito onde termina un concello e onde empeza outro, non? Expándense seguindo máis ben os biotopos, non? Entonces, naquele momento démonos conta, como digo, de que a problemática era distinta. Unha moción similar foi planteaxada no Concello de Ourense, nese momento abstivémonos, porque tamén estaba redactada noutros termos. Xa, como dicía antes, cando consideramos a posibilidade de traerla fai xa tempo ligada a das especies vegetais, dímonos conta de que as competencias directas estaban en maus da Xunta de Galicia, polo menos no que é o control biolóxico, a retirada de niños, etc.
Pero sí que tamén xa nos demos conta, e así falou a miña compañera que defendeu esta moción no Concello, de que unha labor moi importante, ademais desa, era a labor de información, de concienciación da ciudadanía, máis ou menos nos termos en que tamén se falan nas propostas de acordo que fai o Partido Socialista, informar a poboación dos riscos, do xeito de comportarse en caso de que haxa un ataque desta especie, etc. etc. Nese sentido, sí que entendemos que os concellos e incluso a Diputación pois pode actuar, non? Imos a votar a favor porque, como digo, máis ou menos nos termos en que está redactada a moción, pois sí que entendemos que son competencias de Diputación, que son accións positivas que poden ter lugar, pero tamén, creo que tamén xa o apuntou do bloque, hai unha cousa moi importante, que é o propio control biolóxico da plaga, o sea, as propias especies autóctonas, as abellas galegas, as autóctonas de aquí do noso país, ya sabésporas, exercen presión porque compiten polo mesmo, chamanlles biólogos, o nicho ecolóxico, non? O sea, compiten polos mesmos recursos e polos mesmos alimentos, etc. Entonces, a marxen do control da plaga que pode facer o ser humano ou as institucións, a propia natureza galega debería poder defenderse pois, con estas especies competidoras. E pouco favor lle facemos si cos pesticidas, xa se falou aquí do glifosato e similares, pois debilitamos o que poderíamos chamar o sistema inmunolóxico da nosa natureza, non? O sea, debilitamos as especies autóctonas e debilitamos pois as defensas naturais que a propia natureza podía ter contra esa especie. Eso é unha cousa tamén a ter en conta, non? Ao mellor temos que competir nos dous ámbitos. O ser humano ten que competir ou ten que combatir as especies das institucións, pero a propia natureza galega, ao mellor temos que axudar a que se defenda, pois ao mellor non utilizando os pesticidas, ao mellor analizando o tipo de flora non autóctona ou tamén invasora que podería facilitar ese combate, etc. etc. De todos os xeitos, como iso xa é un tema de expertos, vamos a supoñer que fan o que poden. Desde logo que o discurso do bloque pois instando o goberno galego a que millore todo a súa maneira de traballar, ese é un discurso que mellor había que facer no Parlamento, pero, bueno, como que se trata aquí de apoiar son estas accións concretas bastante limitadas nos seus efectos, non? Que propón o Partido Socialista, pois, bueno, para este caso concreto, pois votaremos a favor. Nada máis, gracias. Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente. Moi bons días, señoras e señores deputados, público presente no salón de plenos e a todos aqueles que nos siguen vía web. Vaya por diante que este goberno provincial coincide na exposición que ven de facer o Grupo Socialista sobre os dañinos efectos que está a ter, e os outros grupos tamén da oposición, sobre os dañinos efectos que está a facer a expansión da vespa velutina como especie invasora no noso medio ambiente, as importantes perdas económicas que supón as producións apícolas e mesmo a súa influencia en actividades forestais, agrarias e, ademais, a alarma social que este insecto está a xenerar nos veciños da nosa provincia. Calquera acción encamiñada a erradicar ou, cando menos, controlar a expansión da vespa asiática é merecedora de toda a nosa atención. Máxime, como decía antes, cando está a afectar o sector apícola, onde España é o principal produtor de mel da Unión Europea e sitúase entre os 12 primeiros países do mundo con maior número de colmeas e apicultores especializados. Galicia é a terceira comunidade española en número de explotacións e a provincia de Ourense, que é o caso que nos preocupa, representa, segundo os datos do pasado ano, case que o 45% do censo apícola de Galicia. E produce prácticamente a metade do mel galego, cunha notable evolución nos últimos 6 anos, tanto nos ámbitos semiprofesional como profesional. Teñamos en conta que o sector apícola no mundo rural é un sector que cada vez está tendo máis forza e é un sector que nos pode axudar a desenrolar o mundo rural.
Con todo, a provincia de Ourense, tal e como se dixo aquí xa, é das menos afectadas pola presencia da vespa velutina, cuxa expansión concéntrase no resto das 3 provincias galegas, con moitísima maior incidencia en Coruña e Pontevedra, como así se reflicte neste mapa correspondente á detección de niños da velutina no ano 2017. Este outro, bueno, non os teño aquí, vexo que os ten, gracias, o señor Praga Cibeira, con datos a 9 de xaneiro do presente ano. Esta realidade que se reflicte en datos obxectivos non supón baixo ningún concepto que a provincia de Ourense estea a salvo da invasión, evidentemente, ningún concepto e colonización da vespa asiática, que aínda que sexa unha obviedade, como decía aquí o señor Armando, nin entende xeografía nin de mapas, polo que a calquera iniciativa que adoptemos en defensa do noso medio e do sector apícola suporá adiantar traballo no ámbito da prevención e poñer trabas á súa presenza no noso territorio. Dado que a súa expansión afecta en maior ou menor medida, pero sempre moi significativo ao conxunto da nosa comunidade, a Xunta de Galicia elaborou en 2014 un programa de vigilancia e control deste insecto, programa revisado e actualizado no ano 2016, dada a importante colonización sufrida nos anos 2014 e 2015. Ese documento actualizado establece unha serie de obxectivos coa aplicación de diversos métodos de control, como, por exemplo, a captura das raíñas, un sistema coordinado de detección e comunicación da presenza da vespa no territorio ou protocolos de actuación para eliminación precoz de niños, formación para o persoal encargado da súa captura e destrucción ou divulgación da información necesaria á cidadanía sen esquecer o fomento das investigacións. Todas estas actividades estánse realizando. Aínda máis, a Xunta de Galicia, tal e como xa se nombrou aquí, constituíu unha comisión de seguimento na que están representados os concellos da provincia de Ourense tamén por medio da Federación Galega de Municipios, que impulsou unha rede de concellos colaboradores no control da vespa velutina e que participan directa e activamente na retirada de niños no seu ámbito municipal, ben a través das agrupacións de voluntarios de protección civil ou dos grupos supramunicipais de emerxencias, os GES, coa debida formación do persoal e mesmo co material en concreto pértegas cedidas polo goberno autonómico. Tamén temos que dicir, tal como se falou aquí, no reparto da provincia, neste momento, bombeiros do Consorcio Provincial de Incendios tamén están actuando na retirada de nidos de vespa velutina. Polo que respecta á Deputación de Ourense, esta institución carece de competencias para desenvolver pola súa conta un programa concreto ou específico de loita contra a especie invasora. Unha liña de actuación independente que, por outra banda, non beneficiaría a ninguén, xa que estamos a falar dun problema que afecta a todo Galicia. E, non obstante, a Diputación sí que amosa todo o seu máis absoluto compromiso ao apoio desta batalla. Que podemos facer dende esta institución? Miren, a finais do pasado ano, concretamente a finais do mes de novembro, mantivemos diversos contactos coa Agrupación Apícola de Galicia no marco do desenvolvemento dun proxecto en colaboración coa Universidade de Vigo, concretamente coa área de apicultura situada no campus de Ourense, para a creación dun apiario experimental para a mellora e desenrolo de métodos na apicultura e a protección das abellas fronte á vespa velutina. Un centro no que se levarían a cabo estudos para o desenvolvemento de sistemas de mellora da produción apícola e de protección das abellas fronte á velutina. Un centro de investigación no que esta Diputación ten a vontade de participar. Porque en Ourense, como xa dixen ao inicio da miña intervención, a provincia de Ourense é a principal área apícola de Galicia, a provincia con maior número de apicultores, maior número de colmeas, maior grau de profesionalización e con maior capacidade produtora de mel. E non esquezamos outros aspectos como a posibilidade de dar un pulo á actividade sustentable no rural ou nas condicións bioclimatolóxicas e a flora que fan da nosa provincia o territorio máis interesante para promover a diversificación da produción apícola. E por que coa Universidade de Vigo? Pois non esquezamos que no ámbito científico e tecnolóxico o campus de Ourense está especializado no sector agroalimentario dende o ano 1990. Un grupo de investigación ven de traballar en tarefas de formación, investigación aplicada e innovación relacionadas coa apicultura. Pero aínda estamos a desenvolver outras iniciativas realmente innovadoras e pioneiras na loita contra a velutina. Refírome ao uso dos drons para atacar por vía aérea os niños desta especie insectando unha sustancia que provoca a morte da colmea. Como saben, estas avespas sitúanse
maiormente en árboles moi altos, e ás veces coa propia pértiga non se chega. Entonces, dentro do Consorcio Comunitario da Diputación, estamos fomentando a investigación e o uso de novas tecnoloxías para a erradicación destes niños. Un exemplo deso foi o uso dos drones, como vostedes viron que se fixo xa fai máis dun mes e medio. Xa tivemos outras experiencias como os drones en situación de emerxencias e agora estamos a estudar novos métodos de control da velutina con estas novas tecnoloxías. O uso dos drones precisamente ten como vantaxe unha mellor accesibilidade aos niños, xa que en moitas ocasións a altura que están situados os memos ou o lugar no que se atopan no medio do monte dificulta enormemente o achegamento, sen olvidar a seguridade, que é un dato moi importante, para as persoas que ofrece ao non ter que aproximarse ao niño. En apenas 10 minutos o dron aproximase ao niño, desprega o veneno e no interior neutraliza o hábitat da raíña e mata o propio niño. Como poden ver, este goberno provincial xa adoptou diferentes medidas para sumarse á loita contra a vespa asiática, aínda que, por suposto, acolleremos con agrado todas as propostas e ideas que nos axuden a combater e controlar a expansión da velutina polo noso territorio. Simplemente dicirlle que a razón de presentar a nosa emenda é a de non duplicar os gastos, xa que a Xunta de Galicia xa está facendo todo o que vostedes piden na súa propia moción. E nós o que lle pedimos na nosa emenda, pois, bueno, xa o ven vostedes nos acordos e yo direi na miña seguinte intervención. Moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda de intervencións, Grupo Socialista, cando queira. Moitas gracias, señor presidente. Para non repetir o mismo, teño que dicir que nos agrada que concordemos tanto o grupo mayoritario como o resto dos grupos, que concordemos na preocupación pola problemática, no diagnóstico tamén da situación e tamén, aquí xa non todos concordamos, en que a Xunta está facendo todo o necesario. Vostedes din que sí, nós sostemos o contrario, porque a realidade é a que é, non hai máis que ver o mapa que di vostede. É certo que isto non se vai solucionar da noite para a mañá, pero é certo que tamén son constantes as queixas de que o protocolo existe, pero o protocolo non se está cumprindo. Fala vostede de que é necesario non duplicar os esforzos nin duplicar os medios. Evidentemente estamos de acordo. Tamén fala de que é competencia da Xunta de Galicia, maioritariamente, así é. Pero tampouco podemos esquecer que esta Diputación forma parte, e financieramente ainda vai ser unha parte máis importante, nos GES. E tamén que esta Diputación tamén forma parte do Consorcio Provincial de Incendios, que tamén está Salvamento, que tamén está retirando niños, sobre todo na zona onde máis existe, o Parque de o Carballiño Ribeiro. Pero non duplicando os esforzos, vostede fala e contradice co uso dos drons. O uso dos drons nos medios que veñen reflectidos no propio programa, no material de control fronte á vespa velutina, así se chama, no protocolo de vigilancia, aí non veñen os drons. E iso non impide a que vostedes usen os drons, que me parece unha ferramenta axeitada, non a única, para facerlle fronte a esta praga. Como tampouco impide este protocolo que desde esta Diputación se faga un esforzo tendo en conta esta problemática e tendo en conta, como vostede ben dixo, que a provincia de Ourense produce en torno ao 40% da mel de Galicia, que esta Diputación faga un esforzo e dote de medios dos que faltan aos GES, que non todos teñen o material necesario, dote tamén de medios aos propios parques de bombeiros, que non todos dispoñen de pértiga. Por que? Porque é importante atallar isto. Impide a esta Diputación, pese a non ter esta competencia, esa Xunta non está cumprindo axeitadamente, impide algo a esta Diputación que axude e poña os medios necesarios. Por que neste primeiro semestre do ano? Por que cando son máis vulnerables as avispas raíñas? Vostedes o que fan na emenda é pasarlle a pelota á Xunta de Galicia. Bueno, que a Xunta lles vai poñer os medios, non nos ten que poñer esta administración, parecenos moi ben, pero se non nos pon, o que lle pedimos nós, é que desde esta Diputación poña os medios necesarios. Tampouco abonda, no punto 2, coa campaña de información aos apicultores e cidadáns, porque non chega. A maior parte da poboación do rural non dá accedido
a información que hai na web da Consellería, que está ben a información que hai na web da Consellería, pero que en moitos sitios ainda non hai cobertura suficiente para poder accederelo. E despois, dígalle vostede, a moita xente maior dos povos para topar, ainda me foi complicado a min, para topar o apartado da velutina, como van a topar. Entonces, é necesario, pois, vía charlas, é necesario tamén cooperar, falou vostede deso, cooperar cos apicultores da provincia, como igual están cooperando outras deputacións, e despois, home, a última proposta que vostedes nos fan é prácticamente a mesma que a nosa, só cambiando a orde das palabras, é dicir, concordo co que dixo o señor Ojea, concordo co que dixo antes tamén o señor diputado do BNG, o señor Rodríguez, no sentido de que é fundamental a investigación. Sin investigación non atallaremos, ou polo menos non controlaremos esta problemática que moito me temo que chegou para quedarse. Nós non lle podemos votar a favor das súas emendas porque, permítame, xa non falamos da vespa velutina, pero falamos do cuco. É como o cuco que pon os ovos en niño alleo. E vostedes o que veñen con estas emendas é poñer os ovos en niño alleo. Moitas gracias. Bloque Nacionalista Galego. Gracias, señor presidente. Sí, moi brevemente, simplemente para, apuntar algún dos argumentos que xa se puxo por enriba da mesa. En primeiro lugar, pois fiar a Xunta a solución do problema que se nos plantexa desde o Partido Popular, parécenos que non é o máis acaído porque, como xa dixe na miña primeira intervención, a propia Xunta de Galiza está a incumprir o protocolo. Entón, a non ser que cambie a dirección dos acontecementos realmente se impliquen co problema e se impliquen cas medidas que eu recordei na primeira intervención, que xa se plantexaron, por cierto, xa dixen tamén no propio Parlamento, pois parécenos que eso de botar balóns fora e deixar o tema exclusivamente nas mãos da Xunta, pois non é desde logo a solución, pensando tamén en clave provincial. E desde logo o de escudarse en que a Diputación non ten competencias no asunto, pois tamén nos parece un achaque máis que outra cousa, porque a propia Diputación non ten competencias en cantidade de temas e máis exercias perfectamente e non ten ningún problema, co cual eso non me parecería ou non nos parecería pois un argumento de peso a hora de rexeitar a moción. En todo caso, reiterar o noso apoio á moción tal como está plantexada nos propios términos, e en cuanto á emenda, pois estaremos, como facemos habitualmente, ao que diga, neste caso, o grupo propoñente, que é o Grupo Socialista. Nada máis, moitas gracias. Democracia Ourensana. Hola de novo. Bueno, xa dixen na miña primeira intervención que xa sabemos que as competencias directas e as obrigacións directas nesta materia tenas a Xunta de Galicia, e recordei que esa foi a razón pola que xa fai uns meses non incorporamos a loita contra a velutina nunha moción que trouxemos sobre especies invasoras, sabendo que as obrigacións e as competencias directas son da Xunta de Galicia. O que sí pode facer a Deputación é o que di a moción, colaborar, porque colaborar pode facelo hasta un filántropo. Imaginen que mañá Amancio Ortega decide regalar aos GES uns cuantos drons ou unhas cuantas pértigas, que é dicir que non é a competencia do señor Amancio Ortega combatir a velutina, pero si é a súa un direito que ten ou unha posibilidade que ten de colaborar. Se o pode facer o señor Amancio Ortega, como non o vai poder facer a Diputación? Digo Amancio Ortega por poñer un exemplo, que dicir que calquer persoa, incluso particular, podería nun momento dado facer unha doación ou unha axuda neste senso, non? Entón, volvo a repetir que nós estamos ceñíndonos ao que di a propia moción, que vai máis alá do que serían as obligacións ou as competencias directas da Xunta. Estamos falando de que a dotación dote de medios necesarios. Non especifica cales, esa xa é unha cuestión dos técnicos, que si son drones, que si son pértigas, que si son cousas novas que pode aportar a tecnoloxía, que aplicacións informáticas que de alguna maneira puderan utilizarse, eso aí non está especificados. E despois fala dos protocolos informativos, dos cursos, das charlas. Eso tamén é unha cousa que se pode facer e que poderían incluso facer pola súa conta asociacións de veciños ou outras entidades, canto máis que a Diputación
apoie esa clase de eventos. Non? Pensamos que as propostas do PSOE non interfiren pa nada co que son as competencias propias da Xunta de Galicia ao respecto, e que o único que poderían facer sería axudar a resolver o problema. En cuanto á moción do Partido Popular, pois, bueno, sí, estamos acostumbrados a que sempre se enmenden, non sei, se por un ánimo de nunca darlle a razón aos partidos de oposición nos termos en que eles escriben as mocións, non? Sí que moitas veces parece que se apropian de ideas da oposición como o Cuculus canorus, que é o nome científico do cuclillo, como se di en castelán. Eso xa ten pasado varias veces, non? E, bueno, parecenos unha... Bueno, neste caso concreto a emenda non chega ao grado de retorcemento de outras ocasións, pois, bueno, sí que parece tamén un pouco caprichosa. Nós tamén nos ateremos no que respecta a moción do Partido Popular o que diga o grupo propoñente ao respecto. Gracias. Grupo Popular. Moitas gracias, señor presidente. Non sei onde dicen vostedes que votamos valor fora. Resulta que esta Diputación foi a primeira de Galicia que propuxo pagar o 40% dos grupos de emerxencia municipal que teñen competencia na velutina. Aí xa poñemos recursos. Resulta que esta Diputación forma parte do Consorcio Provincial de Incendios que está retirando niños de velutina en bastantes zonas da provincia e aí tamén poñemos recursos. Resulta que esta Diputación Provincial aporta o 100% dos recursos dos bombeiros do polígono industrial e do parque de San Cibrao e aí tamén estamos retirando nidos de velutina. Resulta que esta Diputación tamén aporta recursos ao parque de bombeiros da Mancomunidade de Celanova e tamén están retirando nidos de velutina. Non sei onde sacan vostedes o de valor fora. E tamén lles comentei aí un pouco que estamos ca Asociación Apícola de Galicia, e aquí teño o acordo que nos pasaron xa no mes de novembro, pois a petición e as conversas que mantivemos con eles para fomentar a investigación. Repito, de valor fora, non sei. Outra cosa lle quería dicir ao señor Democracia Lorenzana, eméndase cando procede. Non hai un afán por emendar, eméndase cando procede. Neste caso procede. Hai 5 minutos non procedía. Vostedes presentaron unha moción e votouse a favor, que os recorde, sobre a Ponte Nova. Mire, a razón, como lle explicamos, a Xunta de Galicia está tomando medidas no asunto. A uns pode parecer suficientes e a outros non. A min non me parecen suficientes, pero quizáis non sea polo esforzo, sino que sea polo problema existente. A razón é da nosa emenda non duplicar, como eu dicía, non esforzos, sino gastos facendo o mesmo. Vostedes dicen material xa está suministrando, é bastante material. Creo que nunca houbo, dende a Dirección Xeral de Emerxencias, nunca se repartiu tanto material aos grupos de emerxencias como estes 2 últimos anos, con cabeza, quer dicir, remolques, pértigas e demais. Bueno, voulles a decir os acordos que nós lle propoñemos para que replanteen a súa postura os grupos da oposición, porque realmente creo que van un pouquiño similares á súa liña. O primeiro acordo que lle propoñemos é que a Xunta de Galicia siga a proporcionar os medios materiais necesarios, como ven de facer segundo o protocolo de vigilancia e control fronte á vespa velutina. A rede de concellos colaboradores no control desa especie e que participan directa e activamente na retirada de niños no seu ámbito municipal, ben a través das agrupacións de voluntarios de protección civil, dos grupos de provinciais de emerxencias e mesmo coa utilización de novas técnicas como o uso de drones. Quero recordar que na rede de concellos colaboradores está a FEGAM, e como vostedes saben, na FEGAM tampouco o presidente non é do Partido Popular. Que a Xunta de Galicia reforza a campaña de información aos apicultores e cidadáns, tal e como sinala o citado protocolo de actuación que inclúe folletos e cartéis informativos, charlas informativas e información permanente actualizada no sitio web da Consellería do Medio Rural. Que a Diputación de Ourense, mediante o convenio de colaboración, apoie a Agrupación Apícola de Galicia e a área de apicultura da Universidade de Vigo no campus de Ourense no seu proxecto de protección ás abellas fronte á vespa velutina, tal e como ven de negociar a institución provincial dende novembro do ano 2017. Nada máis, moitas gracias. Breve turno de peche este debate, Grupo Socialista, cando queira.
Moitas gracias de novo, señor presidente. Xa para pechar, señor Pérez, que vostede mesmo non bota balón fora, pero na nosa moción onde nos decimos que a Deputación Provincial dote durante o primeiro semestre de 2018 cos medios necesarios aos grupos de emerxencias, vostedes din que a Xunta de Galicia siga a proporcionar os medios materiais. Se iso non é botar balóns fora, pero é que no punto 2 nos decimos que a Deputación Provincial elabora un protocolo informativo que inclúe un plan de comunicación pública sobre a praga. Vostedes din que a Xunta de Galicia reforce a campaña de información aos apicultores e cidadáns. É dicir, que cambia? Cambia a Deputación pola Xunta de Galicia, basicamente. Se iso non é botar valor fora, que veña Deus e o vexa. Pero, aparte disso, por que nos pedimos que se implique esta Deputación? Porque estamos vendo que o que fai a Xunta é a todas luces insuficiente, xa se dixo aquí. E vostede mesmo o recoñeceu. E como o recoñece? Dicindo na participación e na implicación dos parques de bombeiros, incluso do polígono de San Cibrao e do intermunicipal ou inter de Celanova. Non sei moi ben como é a súa denominación. Entón, eso que se está recoñecendo implícitamente, que os medios son os que son. Pero é que máis, que son os que son e que son insuficientes para atallar esta problemática. Pero é que é máis. Nos concellos nos que leva directamente a Xunta, chámase o 112, e despois ve unha empresa coa que a Xunta ten convenio o contrato a retiralos. Mire vostede o que tarda esa empresa en ver retirar os niños. É certo que cando é no outono non ten xa maior incidencia, pero sobre todo na primavera, mentras a raíña anda por aí adiante polinizando, criando larvas, pois sí que ten a súa importancia o acudir con rapidez. Mire vostede, os medios cos que contan os GES, e a información e a formación, por non lle falar da veciñanza. Sí, están pendurados no apartado correspondiente da web de Medio Rural, pois son os folletos, pero a xente coñéceos, a súa maior parte non sabe como reaccionar ante esta praga. Que se pide na moción? Moi sinxelo, a implicación desta Deputación onde a Xunta non chegue. Iso non é duplicar, iso é suplir o que falta. Despois, home, vostede fala nos dos contactos e na terceira, que a terceira di o mesmo que a nós, fíxese se é retorcemento ou non, o mesmo que a nós, cambiado as palabras de sitio, empleado algún sinónimo. Que problema hai en facerlle fronte a isto e en apoiar o que se di? Lamentando moito, non podemos votarlle a favor das súas emendas, e irá esta moción. Vostedes teñen maioría coas súas emendas, están no dereito de emendar, só faltaría que non puidesen, pero eu xa lles digo que neste caso é botar balóns fora e é un erro. Moitas gracias. Rematado o debate, se sometese a votación. En primeiro lugar, a emenda do Grupo Popular. Votos a favor da emenda. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada a emenda. Votamos ahora a moción inicial do Grupo Socialista. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións non hai, queda rexeitada. Moitas grazas. Pasamos ao punto sexto, que é a moción do Grupo Socialista sobre a implantación do servizo de hemodinámica 24 horas no Chúo. A esta moción presentou unha emenda de sustitución o Grupo Popular. Ten a palabra o Grupo Socialista, cando queira. Gracias, señor presidente. Bos días a señoras e señores deputados e resto das persoas que nos acompañan na sala. Falar da nosa provincia en termos reais hai tempo que implica asumir datos desoladores non só en termos demográficos ou de desenvolvemento socioeconómico, senón no aspecto de servicios fundamentales, entre eles o servicio sanitario. A afronta que sofre determinadas zonas da nosa provincia en termos de recorte no eido de saúde pública hai que sumar ter a dubidosa honra de ser, con Lugo, unha das provincias con maior índice de mortalidade a causa dos infartos de miocardio. Triplicamos os índices de A Coruña e de Pontevedra. De feito, segundo os datos do INE, para o ano 2016, Ourense
lidera a taxa de mortalidade por cada 100.000 habitantes con un 59,7, sendo do 52,95 en Lugo e de 39,33 na Coruña e de 25,07 en Pontevedra. E tendo en conta que a media estatal móvese alrededor do 32,08%. Dende unha perspectiva comparada, podemos dicir que nun lustro Pontevedra conseguiu rebaixar ata 7 puntos a súa taxa, mentras que Ourense sigue moi por enriba da media do Estado e liderando a clasificación das provincias galegas xa por diante de Lugo. Por se non fose suficiente, a incidencia total de infarto agudo de miocardio representa o 57,5 por cada 100.000 habitantes, 50.000 por cada 100.000, persoas. No caso de Ourense, cando en Pontevedra é dun 29 por cada 100.000 habitantes. Segundo datos do SEGAS, nos referimos a estes porcentaxes según os datos do SERGAS do 2015. Non hai outros rexistros con posterioridade. De ano en ano, tanto Lugo como a nosa provincia compiten no peor senso da palabra por ver quen encabeza a porcentaxe de incidencia desta enfermidade. Ademais de compartirnos unha estrutura sociodemográfica moi parecida, as dúas provincias comparten o uso da unidade de hemodinámica en horario laboral ordinario de 8 a 15. Mentres que en Pontevedra e a Coruña ofrecen un servicio de hemodinámica de 24 horas. Son numerosos os estudios científicos, mesmo da propia Sociedade Española de Cardioloxía, que vinculan o uso destas unidades co éxito no tratamento e prevención do infarto agudo de miocardio. Sen embargo, en Ourense, para ser tratados na unidade de hemodinámica en Ourense, para ser tratados na unidade de hemodinámica do Chúo, coa rapidez que estes casos requiren, ten que che dar o infarto ou a crisis coronaria aguda en horario de mañá. A opción que lle queda a calquer persoa desta provincia afectada fora do horario ordinario por esta doenza é que o trasladen a Vigo. Os primeiros datos do 2016 do Rexistro Galego de Infartos din que, tanto en Ourense como en Lugo, o tratamento da crisis coronaria mediante hemodinámica está unha hora por enriba do recomendado. Somos a segunda provincia con máis demora, 169 minutos, dende que se dá o aviso hasta que se inicia o procedimento de intervención. Polo tanto, a pesares de contar con un servicio que, a pleno rendemento, podería evitar complicacións dos síndromes coronarios agudos e, polo tanto, disminuir a incidencia desta patoloxía cardiovascular e mesmo a alta mortalidade por esta causa, os ourensáns e ourensanas corremos un maior risco ante estas doencias coronarias por mor do noso lugar de residencia. Está ampliamente demostrado que a hemodinámica de proximidade e a cirurxía de urxencia en caso de isquemia coronaria aguda evita que o suceso derive nun infarto agudo, coas complicacións que leva aparelladas, ademais do risco mortal inherente. Estamos xa que logo ante un caso manifiesto de discriminación cara á nosa provincia, a que non se lle pon remedio pese a ternos unha unidade implantada dende o ano 2009. E o compromiso do goberno do PP dende o 2011, momento no que se aprobou no Parlamento do Galego por unanimidade unha moción do Grupo Socialista para garantir o funcionamento da unidade de Ourense xunto ca de Lugo durante 24 horas do día. A todas luces estamos ante un caso flagrante de agravio comparativo cara a nosa provincia e os seus habitantes.
posto que o risco vital é directamente proporcional ao tempo de demora na intervención de urxencia, este tipo de servicios ao que nos referimos permite dar uns tempos de resposta por debaixo das 2 horas na atención a pacientes con síndrome coronario agudo en risco de infarto. Os doentes poden recuperar a funcionalidade do corazón sen ter que desplazarse a Vigo, para que se lles practique unha anxioplastia ou calquer outro tipo de intervención coronaria. Dito noutras palabras, ata para evitar o risco de morrer por enfermedade, hai que ter en conta o código postal. Coidamos que se trata dunha marxinación cara a Ourense que pode ser evitada ou susanada dende a vontade política real. Chegou o momento de plantar cara e loitar por ter os mesmos dereitos sanitarios en pé de igualdade en toda Galicia. O tempo que rexeitamos as excusas dun goberno autonómico que teima en cuestionar a idoneidade desta ampliación en base á súa rendabilidade, para non ter que aportar recursos a un servicio que, se ben non nos atreveríamos a dicir que marca a diferencia entre a vida e a morte, sí que resulta decisorio na resolución exitosa do evento cardíaco e na calidade de vida posterior do doente. Por lo tanto, o Grupo Socialista presenta as seguintes propostas de acordo. Primeiro, exixir á Xunta de Galicia de maneira inmediata e ante os datos publicados no Rexistro Galego de Atención ao Infarto de Miocardio, no INE e no propio Sergas, a implantación dun servicio de hemodinámica de 24 horas no complexo hospitalario universitario de Ourense. 2. O compromiso desta Diputación para poñer todo da súa parte á hora de reclamar a equiparación do servicio de hemodinámica do Chúo co resto dos servicios que operan 24 horas no noso país e garantir así o dereito dos orensás e orensanas a recibir atención inmediata en caso de infarto de agudo de miocardio ou outro tipo de afección coronaria na área sanitaria de Ourense sin ter que desplazarse, evitando o risco vital. Por ahora, nada máis. Moitas gracias. Grupos que queiran intervir, BNG, cando queira. Moitas gracias, señor presidente. Hai frases para a historia, outras para lembrar que do dito feito hai un longo treito. Unha desas frases lapidarias, como tantas outras, díxoa o actual presidente da Xunta, o señor Núñez Feijóo, cando aínda estaba na oposición. Eu estou convencido de que a unidade de hemodinámica porase en marcha en Ourense pola presión dos cidadáns e do Partido Popular. Por non falar doutras míticas do actual presidente do Parlamento, en aquela altura, estamos falando do ano 2008, responsable de Sanidade do Grupo Parlamentario do Partido Popular, o señor Santalices, e publicado en diversos medios de comunicación, textualmente, sobre a necesidade de que se cree unha unidade de hemodinámica no Chou. Santalices asegurou que na actualidade a falta desta infraestructura provoca que máis de 1.500 pacientes sexan derivados desde Ourense a Vigo. Trátase de pacientes que teñen que realizar un auténtico peregrinaxe e a unidade de hemodinámica foi reclamada moitas veces porque isto non pode continuar así. Bueno, pois pasaron 9 anos. Falar de hemodinámica en Ourense é reabrir un vello debate. Compre remontarse xa ao ano 2006, casi 11 anos atrás, para ver como, desde o BNG, se estaba a Xunta a instalar unha sala de hemodinámica no Chúo, tendo en conta a casuística tan grande de pacientes afectados por síndrome coronario agudo. Pero non foi o único debate que se produciu en sede parlamentaria respecto desta cuestión. En novembro de 2011, o Parlamento voltaba a aprobar por unanimidade unha iniciativa na que se instaba o Goberno a pôr en marcha os mecanismos necesarios para que as unidades de Lugo e Ourense funcionasen as 24 horas do día. Como se pode aprezar, debates recurrentes sobre a mesma problemática, resoltos parcialmente. En 2009 entraba en funcionamento de xeito parcial a unidade de hemodinámica, posiblemente unha das dotacións máis demandadas pola sociedade ourensá.
un funcionamento extraño a través dunha fundación semiprivada, que a provincia de Ourense é conxuntamente ca de Lugo a que ten un maior índice de mortalidade, xa se apuntou por aquí, por infarto agudo ata 3 veces máis que nas provincias de Pontevedra e na Coruña, e a pesar desta unidade de hemodinámica, reiteramos, só está operativa por as mañás, o que obriga a trasladar as patoloxías agudas que se producen de tarde ou de noite a Vigo en ambulancia nun traxecto que dura 1 hora no mellor dos casos se o paciente é da cidade, e que ademais ten outro efecto negativo, que os pacientes que en Ourense teñen unha incidencia cardíaca grave teñen que ser trasladados de urxencia nunha ambulancia medicalizada, polo que durante o tempo que dura a viaxe, unhas 3 horas se contamos ida, transferencia, volta da ambulancia, a provincia queda temporalmente sin un médico de urxencias na ambulancia. Non hai excusa algunha para que, tendo en conta a incidencia e a casuística tan grande que reflexan as estadísticas na nosa provincia de accidentes coronarios e a necesidade de que a hemodinámica funcione no CHU as 24 horas os 365 días do ano, sigamos a ter un servizo precario e precarizado. De aí que nós, desde logo, como non pode ser de outra maneira, apoyemos a iniciativa do Partido Socialista, porque, en definitiva, é a nosa demanda e tamén é a demanda histórica da cidadanía desta provincia. Remato, a situación da hemodinámica en Ourense hai que encardinala na situación xeral da sanidade na nosa provincia. Proba deso son as movilizacións que desde a Comisión do Centro do Chugo e desde a Plataforma Só Sanidade Pública se están a realizar en demanda dunha sanidade digna e de calidade. Na seguinte moción, ou ainda teremos tempo de falar un pouco máis polo miúdo. Nada máis de momento, moitas gracias. Democracia Ourensana. Sí, buenos días a todos. Voy a ser breve en lo que parece que va a ser uno de los plenos más breves de este mandato de la Diputación. Primero decir que estamos totalmente de acuerdo con lo que pide el Grupo Socialista, vamos a votar a favor, y además que está perfectamente redactada la moción, no ya en lo que piden y todo eso, sino que en lo que hacen específicamente que se pide sobre Ourense, en lo que aquí dicen no complexo hospitalario universitario de Ourense, en el punto 1, y en el siguiente, pues obviamente también nos dice para garantizar o dereito dos ourensáns a recibir esta atención inmediata, etc. Entón, claro, estamos totalmente de acordo porque realmente este non é o sitio onde se vai a decidir se pode, obviamente, mellorar isto ou non, pero desde aquí podemos pedir pedimos exclusivamente para Ourense que é o que procede. Non ten sentido que nos queramos cambiar a política autonómica ou estatal, pero sí que podemos reivindicar directamente para Ourense. Realmente estas mocións, é certo, señor Plácido, que non sirven para moito, prácticamente para nada. O único que sirve é unha forma de protesta, en vez de facer unha manifestación na calle, pois faise aquí unha instancia que para pouco máis sirve. Pero como é concreto de Ourense sí que vamos a apoiar. Dicho esto, tengo que decir que esto realmente es el cuento de nunca acabar, porque cuando gobierna el PSOE en la Xunta de Galicia, quien reivindica lo mismo prácticamente es el Partido Popular. Yo recuerdo, por ejemplo, creo que era Eloína Núñez, que cuando tenía el Partido Popular un programa en Aurea Televisión, y todos los jueves que venía allí ella a la televisión, todos los días reivindicaba prácticamente lo que están reivindicando de aquí el PSOE, diciendo que es intolerable lo que estaba haciendo el gobierno socialista, ¿no? Entonces ella reivindicaba eso al gobierno socialista, cuando el gobierno socialista gobernaba en la Xunta no lo hacía, y cuando se cambiaron las tornas, ahora es el PSOE el que reclama y dice que es intolerable. Entonces esto realmente parece una tomadura de pelo. Democracia Ourensana quiso cambiar esto en las últimas elecciones autonómicas, presentando las elecciones y realmente marcando un punto de inflexión para que se evitara ya de una vez por todas la discriminación de Ourense. Ourense somos realmente los tontos de la película, porque somos una provincia que dentro de poco bajaremos de 300.000 habitantes, esto realmente es tristísimo, de los 475.000 que teníamos en el 1950, nos vamos a situar en menos de 300.000 por culpa, entre otras cosas, de él y del padre de él, por la gestión que han hecho de esta provincia, por cómo gastan el dinero, y la única forma que hay de hacer aquí es realmente saber defender los derechos de Ourense y realmente votando ourensanos. Obviamente, hace poco también hay que decir, dicho esto, que hace poco fueron unas elecciones autonómicas y quien aplastó en los resultados a todos fue el Partido Popular. Entonces tamén moito non hai que decir porque realmente a xente votou esa opción e esa historia. O sea que tamén ora patexar cando realmente foron as eleccións pouco hai que decir. Dicho esto, tengo que decir que ahora vamos a votar a favor y más o menos lo que tenía que decir está dicho. Les quiero ahora aquí comentar un tema de una persona que se llama José Manuel Baltar y que salió estos días en la prensa y tiene que ver, es pertinente a la moción, porque es la forma en que realmente Ourense se utiliza el dinero y porque la provincia se va abajo, porque este dinero se podía utilizar obviamente para otras cosas. Y aquí tengo para que ustedes vean ya la máxima exposición del tema, que es del día viernes 19, hace pocos días, ¿no? Hace 6 días. Y aquí lo tienen ustedes en portada, del viernes 19 en portada. Pero lo más fascinante de todo viene que si nos vamos a la página 14, vuelve a salir aquí en la página 14, sale en portada, sale en la página 14, y aquí, en lo nunca visto, lo que es realmente
algo de manual de un ególatra, obviamente con la colaboración de la región, que con dinero público se puede hacer esto. Pero que es realmente una persona que es un enfermo para mí. Y ustedes lo pueden ver aquí, en estas páginas, en la página 16 y 17 de la región. Miren ustedes, le pongo las cámaras ya a ustedes, ¿dónde sale en todos los sitios donde sale? Sale exactamente en estas dos páginas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 veces en dos páginas la foto. 11 fotos del elemento. Y en las otras dos no sale él, pero igual era el que acaba la foto. O sea, 11 veces. Esto lo nunca visto. Esto realmente es algo impresionante. Por eso se hunde la provincia. Compra este periódico con dinero público, hace el ridículo pensando que esto da voto, y esto le puso a la gente vómitos, porque cuando la gente lo ve le da vómitos. Esto ya no es sobreexposición. Este, si pudiera, dormiría con los orensanos. Haría un muñeco y lo metería en la cama de cada orensano. Pues esto es realmente lo que gasta dinero esta persona, que es un ególatra, un auténtico, lo que siempre dije yo, psicópata de corbata. Nada más. Grupo Popular, Cando Queira. Moitas grazas, presidente. Moi bo día, distinguidas señoras e señores diputados, medios de comunicación, de información, e todos os que están observando a través da página web. Vamos ao tema, que o tema non son as fotos, o tema é a hemodinámica para os ourensáns. E teño que dicir que sí, señora Gil, o Grupo Popular tamén demanda, como non, que quer máis servizos sanitarios de calidade, e tamén quere e demanda a hemodinámica ás 24 horas. O tempo, iso sí, que exixe unha xestión eficiente dos recursos públicos, os nosos xestores, porque o que non é eficiente é despilfarro. Polo tanto, máis servizos públicos e de calidade, sí. Cunha xestión eficiente, tamén. E estes dous criterios non deben estar enfrontados, nunca, nin entrar en colisión. E expliquémonos, porque aquí, cando falamos de temas sanitarios, non é só falar, é explicar. O Servicio Galego de Saúde, o Sergas, creou, no seu momento, explicarei despois as datas, o Rexistro Galego do Infarto Agudo de Miocardio, o Regalian, orden 11 de maio de 2015. Por certo, señora Gil, o Regalian non foi mencionado da súa exposición, da súa iniciativa, e é o rexistro oficial e o que se ten en consideración a nivel galego para ver as necesidades en este terreo, e non o menciona. Anda co INE, o INE non é un tema sanitario estricto, por lo tanto, escapouselle o criterio máis importante, o Regalian, que é o rexistro galego de infarto agudo de miocardio. Di que non, pero digolle que sí, porque estuve lendo e non aparece. En efecto, sabemos todos, sobre todo os que estamos dentro da sanidade, que as enfermidades do aparello circulatorio representan a primeira causa de morte e de morbilidade en Galicia, sendo os síndromes coronarios agudos e, en particular, o infarto agudo de miocardio determinantes de unha significativa proporción de morbilidade. Por iniciativa da Consellería de Sanidade, Galicia conta, dende o ano 2005, con un programa de atención ao infarto, o Progalian, efectivamente, o Progalian, que, a través dos correspondentes protocolos clínicos e en coordinación cas diferentes axentes que interveñen na atención a estes pacientes, busca disminuir a mortalidade e a morbilidade de estes pacientes. Pense que de 2005 empezaron a gobernar o bipartito socialista e do BNG. O infarto agudo de miocardio é, polas súas propias características, unha, e vostede o sabe moi ben, das patoloxías máis susceptibles de beneficiarse de un sistema de recollida, de análise e de tratamento de datos para planificar as debidas modificacións de xeito que promova a equidade no acceso ás prestacións. E cando falamos de equidade, falamos da mellor e da maior das igualdades. E en sanidade non cabe duda que a equidade hai que ter en conta. Por iso, repito, que é precisamente do infarto agudo de miocardio donde, polas súas propias características, é máis susceptible de beneficiarse de un sistema de recollida, análise e tratamento de datos para a planificación.
para a planificación e para as necesidades conseguintes de tratamento. Resulta necesario, totalmente necesario, contar con un sistema organizado de información sanitaria, de vigilancia e de acción epidemiolóxica. Polo cal, o Parlamento de Galicia, na sesión do 3 de decembro do 2014, xa gobernando o Partido Popular, aprobou unha proposición de lei, unha proposición non de lei, unha PNL, para dispoñer dun registro único de ámbito galego que recolla toda a información epidemiolóxica e información de morbimortalidade en relación co infarto agudo de miocardio. E así crea o 11 de maio do 2015 o Rexistro Galego do Infarto Agudo de Miocardio, o Regalian, único para todo o ámbito galego e cun obxectivo. O obxectivo de determinar as características epidemiolóxicas, clínicas e terapéuticas da poboación afectada, registrando o procedimento e acceso do e da paciente ao sistema sanitario neste campo. E tamén que os datos de personales incluídos neste registro únicamente sean empregados, como non debe ser de outra maneira, con fins expresamente previstos e declarado. Declarado do anexo 1, que non yo vou a leer, fun ao Diario Oficial de Galicia, o número 90, onde pon todo as finalidades do ficheiro de uso destes datos. Por lo tanto, que teña curiosidade pode ir ao DOGA número 90 do Benres, 15 de maio de 2015. E hai unhas instruccións deste registro do galego do infarto agudo de miocardio, o Regalian, onde se ven a dicir o seguinte, e isto aprobouse por expertos, señora Gil, e desa instrucción, da instrucción sexta, Comisión de Control e Seguimento, di, vou a dicirlle todo, non se preocupe que tampouco vou a ler todo o que di esta instrucción, haberá unha representante de cada unha das EOSIS, teñan presente que hai 7 EOSIS en Galicia, unha é Ourense, do Servizo Galego de Saúde. E as funcións desa comisión serán establecer os indicadores precisos que permitan avaliar a calidade da asistencia ao infarto agudo de miocardio en Galicia e elaborar os informes de maneira periódica sobre a situación da atención ao infarto agudo de miocardio en Galicia. E está previsto, en esta orden, está constituída o Comité Científico que se reúne cada 6 meses, cada semestre, con unhas funcións, emitir un informe que é vinculante respecto ás solicitudes de datos do registro por parte das persoas alleas ao mesmo e garantir o cumprimento da normativa do Regalian. Por lo tanto, isto é importante, vostede non o mencionou, e creo que hai que telo en consideración. E en concordancia con isto, en concordancia co que acabo de dicir, o Grupo Popular, que tamén quer que haxa unha hemodinámica, un proceso de hemodinámica, máis que o proceso, un tratamento diagnóstico hemodinámico en Ourense, as 24 horas, fai unha emenda que di, e digo en concordancia co que acabo de dicir, de mandar da Xunta de Galicia que unha vez avaliados os datos pola Comisión de Controles e Seguimento do Rexistro Galego de Atención ao Infarto de Miocardio, Regalian, se proceda a actualizar a necesidade obxectiva de implantación deste servicio de hemodinámica ás 24 horas no Chúo por razóns de equidade da prestación. Efectivamente, a raíz da creación en maio do 2015, se di por as revistas especializadas que o Sergas crea el Registro Gallego de Infarto Agudo de Miocardio, que responde a un acuerdo entre los jefes de servicio de cardiología del sistema sanitario de la comunidad autónoma. O sea, é un registro totalmente sanitario e científico. E máis, o presidente da Xunta de Galicia fixo fincapé, señor Rodríguez Suárez, en que seguirán las pautas y las recomendaciones de los profesionales sanitarios, ya que son ellos quienes van a estudiar los resultados en la comisión de seguimiento prevista en el registro para marcar la atención a los pacientes que sufran infarto de miocardio. Por lo tanto, non é para nada unha decisión política, é unha decisión sanitaria e é unha decisión científica. E máis,
Un ano despois da creación deste registro do Regalian, o 16 de marzo de 2016, se di textualmente por unha revista especializada. Se evidencia que non existen diferencias estadísticamente significativas con respecto a la mortalidad a los 30 días para cualquiera de los grupos estudiados. El registro de infarto non muestra diferencias entre áreas de salud. Eu non sei onde sacou vostede os datos, pero estoulle dando datos oficiales e de revistas científicas. E máis, o 21 de marzo do 2016, di tamén unha revista médica, el Regalian constata que non hai diferencias significativas en relación a la mortalidad de los pacientes entre las distintas áreas sanitarias. La Comisión de Control y Seguimiento del Registro Gallego de Infarto de Miocardio presentaron el primer balance de evolución de la mortalidad por infarto agudo de miocardio en el conjunto de la ciudadanía gallega. Según expusieron, los datos de las 7 estructuras de gestión integrada EOSI, donde se prestó la asistencia inicial, avalan que no hay diferencias estadísticamente significativas en relación a la mortalidad a 30 días por ninguno de los grupos analizados. La Comisión de Control y Seguimiento del Regalian es la encargada de mantener el registro actualizado, realizar el seguimiento de la actividad e incluso la elaboración de los informes que de manera semestral se solicitan por parte de la Consellería de Sanidad. Creo que lle estou dando datos obxectivos e lle deixo despois os papeliños donde os hubo que buscar e donde os hai, señora Gil. Por lo tanto, estamos guiados por criterios científicos, sanitarios, obxectivos e de eficiencia na xestión. O demais, señora Gil, é falar dentro de un contexto de confusión, e porque sí, porque estamos en unha época invernal, porque estamos en unha época gripal e porque estamos nunha época que calquera enfermedad crónica se agudiza. Por lo tanto, non aproveitemos que o Sil e o Miño andan por aquí, e que o Miño pasa por Ourense para poñer todo no mismo saco e crear confusión. Expliquémonos con datos obxectivos, pero non confundamos que estamos falando de sanidade. Por ahora nada máis e moitas grazas. Ábrese unha segunda quenda de intervencións. Grupo Socialista, cando queira, ten o seu turno. Gracias, señor presidente. Datos. Eu non teño a ciencia infusa, don Rosendo Fernández. E os datos quitados do INE, INE para 2016, Ourense lidera a taxa de mortalidade por cada 100.000 habitantes. INE, datos. Vostede dice que eu non nomeei o Regalian. Ben. Antepenúltimo párrafo. Os primeiros datos do 2016 do Rexistro Galego de Infartos din que tanto Ourense como Lugo o tratamento da crise coronaria mediante hemodinámica está unha hora por enriba do recomendado. Rexistro Galego de Infarto. Vale? O que dice que non me referín, aquí está. Somos a segunda provincia con máis demora na atención da crise coronaria aguda, unha media de 169. A segunda, datos do Rexistro de Infartos. Sí ou non mei? Sí ou non mei? Ben, dice vostede que se creou o Regalian. Sí. Aquí teño unha foto do señor Feijóo. Aquí. Está moi guapo, el xa é guapo. Creas o Rexistro Galego de Infarto Agudo de Miocardio que nace e que se desenvolverá baixo os criterios de profesionais de cardioloxía do Sergas. Non sigo lendo. Os profesionais son os xefes de servicio de cada área de sanitaria do Sergas, os xefes de cardioloxía.
de cada hospital ou de cada área, xefes de cardioloxía. Eu non sei se usted recorda, non teño ninguna dúbida que como profesionales médicos van a facer perfectamente ben. O que pasa que un xefe de servicio está nomeado libre designación, polo tanto, ten que ciñirse non o que el pensa ou quere, senón a norma que lle dita a empresa. En principio, eu confío nos meus compañeiros de profesión e sei que farán todo o posible por facerlo o mellor para os pacientes e o mellor para a sanidade pública, pero están nomeados libre designación e teñen que responder tamén aos objetivos da empresa. Ben, eu non divido deste rexistro en absoluto e tampouco está dicindo absolutamente nada do contrario do que eu expuxen aquí nesta moción. O que dice máis adiante, dentro de moita literatura, o que di é que a mortalidade por infarto de miocardio nos rexistros do Regalia é dun 5%, xeneral. Entonces, vostede lle parece, e se vostede estuvera dentro dese 5%, que lle parecería? Que estamos ben atendidos na provincia de Ourense tendo un servicio de hemodinámica 8 horas, en xornada ordinaria. Tamén dice o Regalian, según vostede, que un pouco comparando a equidade e a eficacia e a eficiencia, según usted nomeou antes, tamén dice que na provincia da Coruña produces unha morte de infarto diaria. Ben, estamos falando que se produce tendo un servicio de 24 horas ao día de hemodinámica. E que non a temos. Non temos referencia de qual é o porcentaxe de morte aquí en Ourense por non ter o servicio de hemodinámica 24 horas. Non temos ese estudio. Porque somos unha provincia tan pequeniña, non debemos ter moita significación pos gobernantes. E dice vostede que, claro, o Bloque e o PSOE gobernou desde o ano 2005 e 2009. Voume permitir unha licencia. Meus pobres, que iban facer en 3 anos, a piques 4. O que deberon facer é desmantelarlle todo o tinglado que tiñan vostedes ali feito gobernando desde o generalísimo Franco. Claro, non lle deu tempo. Entonces, tamén lle teño que dicir que, gobernando o Bloque e o PSOE, teño que lle dicir que a señora conselleira de Sanidade, María José Rubio, convertiu unha fundación privada que levaba o servicio de hemodinámica e intervención cardíaca, o MEDTEC, e fixo un sistema público, dependente do Sergas. Por tanto, fixo moito, convertir unha fundación privada que levaba o sistema de hemodinámica de cardioloxía, intervención cardiolóxica, ao sistema público. Fixo a pública. En 4 anos xa, só con eso xa me parece que fixo moito. Entonces, mire vostede, claro, tuvo que falar do Regalian, do registro de infartos de miocardio. Tuvo que falar de eso, porque se pon a falar do realmente importante, que o que importa é que os nosos veciños, conveciños, ourensás e ourensás estén mellor atendidos, pois claro, non tiña vostede razón de poñer esa emenda que puxo. Que digo o Regalian se os ourensás, homes e mulleres, están mellores atendidos ou non con servicio de 8 horas a 24 horas. Señor Rosendo Fernández, como médico isto non o podía defender. Polo tanto, dedicas aquí a falarnos do Regalian, do Registro Galego de Infartos de Miocardio. E que ese é o que vai decidir. Non. O que decide se o servicio de hemodinámica funciona ás 24 horas en Ourense non vai ser o Regalian. Non. Eles informan sobre
eventos coronarios, sobre comorbilidad, sobre mortalidad, etcétera, etcétera, sobre prevalencia, incidencia, todo o que queira vostede. Pero non poden facer que funcione un servicio de hemodinámica 24 horas en todas as provincias. Iso non o pode facer. Iso faina o goberno da Xunta. E o goberno da Xunta, excepto 4 anos, é un goberno de vostedes. De vostedes. Entonces, mire, non me diga que os ourensás están ben atendidos con un servicio de hemodinámica de 8 horas. Por qué? Porque, mire, cando empezou, no 2009, non sei se recorda vostede, pero, cando empezou, tiña 2 profesionales médicos atendendo da unidade de hemodinámica. E agora temos un. Vale? E digo eu como funciona. Mire, hai unha sala 1, que está donde atenden unha enfermera e unha auxiliar dos doentes que foron intervenidos. Vexían unha enfermera e unha auxiliar. A sala 2, que é onde se fan as intervencións, está un profesional médico hemodinamista e outra enfermeira. Que se teñen que facer un traballo donde implique unha limpieza con balón, a enfermeira que está cuidando dos doentes intervenidos ten que desplazarse á sala onde están facendo a intervención porque fai falta outra persoa. Se me dice que estamos ben atendidos, eu creo que non. E se hai algún evento, os sucistas teñen que deixar a UCI e subir a sala de hemodinámica. Non estamos ben atendidos. Non estamos ben atendidos. Entonces, que menos que esta provincia que está esquecida en todos os eidos, que menos que vostede máis eu teñamos que defender que temos tanto dereito como o resto das provincias a ter un servicio de hemodinámica 24 horas. É unha enfermedade prevalente, a segunda causa de morte. Vale? E temos o dereito, igual que ao resto das provincias, de ter un tratamento e unha atención para todos os orensás, homes e mulleres, igual que son atendidos no resto da provincia. Que dice usted? Que ao mellor non ten unha incidencia na mortalidade? Sí, porque vostede sabe, como eu, que o tempo de atención nunha crisis coronaria aguda é vital. Por lo tanto, non é o mesmo que usted teña unha atención inmediata de media hora, 30 minutos, a teña que atendelo despois de 2 horas ou 3 horas. Ao mellor non morre, pero a calidade de vida e as complicacións van ser completamente distintas. A atención urxente ou a atención despois de moito tempo de infarto. Inclusive, se a atención é rápida, usted pode prevenir o infarto en crisis coronaria aguda, e usted o sabe. Por lo tanto, usted debe pedir como nós, ou como eu, xa que somos profesionales implicados na materia, unha unidade de hemodinámica funcionando as 24 horas para a provincia de Ourense. Nada máis por ahora. Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Moi brevemente, porque xa se insistiu a respecto do tema na portavoz do Partido Socialista, pero a min gustaríame pois poñer o foco, porque me parece, non sei se é que eu non o entendín ben das explicacións do señor Rosendo Fernández ou é que simplemente o malinterpretei, pero pareceme deducir que, por o que dixo il, o feito de que non exista unha unidade de hemodinámica ás 24 horas do día na provincia de Ourense é unha decisión técnica. A verdade é que, non sei, eu creo que despois de todo o escoitado, de todos os argumentos postos por riba da mesa, pareceme difícil de xustificar desde o punto de vista técnico. En todo caso, gustaríame saber o nombre e apellidos dese técnico que certifica que eso funciona ben así. Porque se é unha decisión técnica e non é unha decisión política, como nós entendemos que debe ser, gustaríame saber para que están vostedes no goberno, se non é para tomar este tipo de decisións. Desde logo, é moi difícil de explicar, é moi difícil de entender. Eu non son especialista no tema, como son vostedes, pero, tal como o vexo,
pois un servicio que funciona, como se dixo aquí claramente, e para que todos o entendamos, en horario de oficina, dun tema con tanta incidencia como as estadísticas, e iso creo que estamos todos de acordo, demostran que ten na nosa provincia, pois que se poida vender, entre comiñas, pois que temos exactamente a mesma atención con un servicio que funciona 8 horas que teríamos cun servicio que funcionara 24 horas ao día e que evitara eses desplazamentos que, como xa dixe na miña primeira intervención, son como mínimo de unha hora se o paciente afectado ten a sorte de estar na capital de Ourense, pois pareceme que non se avala desde ningún punto de vista técnico e, desde logo, o recurso, neste caso, a decisión técnica parece máis ben, como xa dixemos tamén anteriormente, pois unha forma de botar balos fora, porque nos entendemos que é unha decisión puramente política, unha decisión puramente que debe ser tomada pois desde o ámbito da decisión e dos representantes dos cidadáns pensando no benestar e nos intereses deses cidadáns e, desde logo, non entendemos desde ningún punto de vista que se avale pois, cun criterio técnico. En todo caso, gustaríanos que nos aclarara se ese era o sentido do seu argumento ou se foi simplemente que nos o interpretamos mal. Nada máis, moitas gracias. Democracia Orensana. Sí, simplemente decir antes que yo también recuerdo cuando íbamos en la televisión al tema de, venían ya a protestar los del Partido Popular, iba cantidad de veces también Santalices, reclamando, cuando estaba en la otra parte, reclamando la tremenda discriminación de la provincia de Orense y de lo mal que estaba la sanidad y cómo se volvieron a cambiar los tonos. O sea, no era solo Eloína Núñez, sino también que era Santalices. Nada más que mantenemos que vamos a votar a favor, como dije anteriormente, pero que estamos en contra de que simplemente se reclame cuando se está de este lado de la barrera, ¿no? De que cuando el PSOE gobierna, pues sigue discriminando a Orense. PP y PSOE han discriminado a Orense en los últimos años, también PP, BNG, que gobernaba en el bipartito, y siempre están discriminando a Orense, y hace falta una fuerza de Orense para defender a Orense. Y simplemente una anécdota que antes, escuchando aquí en el fragor del debate, aquí a la ponente del Partido Socialista, que tiene una gran fonética en gallego, me hace gracia porque hubo una vez que dijo Ourense y la otra vez dijo Orense. E estes son dos motivos porque eu moitas veces non falo galego, porque me fago un cortocircuito, porque empezaron cando tiña 11 anos foi cando puxeron galego no colegio, en EXB. Entonces empezaron todas as palabras nas que falábamos na aldea, moitas delas non valían porque xas cambiabas. Entonces, claro, cando estou falando galego, digo, hai que digo, ovos ou huevos, como decimos na miña aldea. Fan tal cortocircuito que non o fago. Simplemente eso que me chamou a atención que dixera Ourense, e antes previamente había dicho Orense. Grupo Popular. Moitas grazas, señor presidente. Señor Rodríguez Suárez, eu creo que lle dixen criterios científicos, sanitarios e de eficiencia. Estamos de acordo? A nivel de técnica sanitaria, estou falando. Creo que dixen científicos, sanitarios e de eficiencia. Se non vexa vostede a emenda, se vostede a emenda que seguimos dicindo, señora Gil, que nos pedimos, nos solicitamos e reivindicamos a hemodinámica, o servicio de hemodinámica as 24 horas, o pon moi claro, demandar da Xunta de Galicia que unha vez avaliados os datos pola Comisión de Control e Seguimento do Registro Galego de Atención ao Infarto Miocardio, Regalian, se proceda a actualizar a necesidade obxectiva da implantación do servicio de hemodinámica as 24 horas no CHUO, por razóns de equidade da prestación. E señora Gil, mire, eu dixenlle que non pronunciara a palabra Regalian e que non a pronunciou, sen embargo pronunciou a do INE. E vostede sabe que os criterios recollidos a nivel científico, sanitario, están do Regalian, non do INE. Estamos de acordo? Están do Regalian, non do INE. Por lo tanto, hai que ceñirse a iso. Para que os nosos veciños e veciñas sexan atendidos e teñen que ser atendidos se así se necesita as 24 horas do día, porque todos os que estamos aquí somos potenciales de poder ter en un momento dado, pois allá nunca, unha posible síndrome coronario, os datos, estudios epidemiolóxicos e de morbilidade para implantar servizos sanitarios, en este caso un servizo sanitario de hemodinámica, e o Regalian, non o digo eu. E que vostede poña en dúbida que dun tema tan sensible e grave como o infarto agudo de miocardio, que os jefes de servicio, creo que lle entenden así, obedezcan á empresa, eu creo que hai que ter cuajo para vir aquí públicamente a dicir eso. Como un jefe de servicio de cardioloxía vai a obedecer á empresa despois de ter uns estudios epidemiolóxicos e de morbimortalidade
para implantar un servicio e diga non, vou obedecer ao meu político. Eso é difícil de entender. Estamos falando dun servicio sanitario, señora Gil. Non teña vostede dúbida ninguna que o jefe de servicio é un médico que chegou a jefe de servicio e, polo tanto, non se vai a doblegar ante unha empresa. Eso me parece que foi moito dicir e demasiado estenderse. Podo dicirlle que, según os estudios que hai hoxe, científicos, sanitarios e de eficiencia, non é verdade que na provincia de Ourense se produza unha maior mortalidade que no resto de Galicia derivado da estrutura asistencial. Hoxe por hoxe non, nin permitamos que suceda, por certo. E o digo así, e non podo ocultalo, porque o reflito en os datos do Regalian, que é o rexistro oficial e público que temos. Polo tanto, tamén lle teño que dicir que o estándar de calidade para a mortalidade tras unha anxioplastia que vostede nomeou, iso sí que o nomeou, os 30 días do infarto agudo de miocardio debe ser menor do 5%, porque sempre hai o riesgo estadístico. Vostede que se cree que podemos chegar ao 100%, oxallá chegaríamos sempre ao 0%, pero non somos capaces. O estándar de calidade por debaixo do 5%, e o estamos cumplindo. É mellor cumplir o 1% que o 4%, por suposto. Pero o riesgo estadístico cero non existe en nada. Por lo tanto, non poña en dúbida eso. Eu lle digo e lle informo a nivel científico ou sanitario que o infarto debe ser menor ao 5%, según establece a Sociedade Española, en este caso de Cardioloxía, e o Ourense o cumple perfectamente. E repito, oxallá chegáramos ao cero. O riesgo estadístico sempre vai ser por encima de cero. Pois ben, nos casos dos pacientes, e repítolle unha vez máis, que sufriron un infarto da zona de Ourense, este valor está por debaixo dese 5%, cumple os estándares e, en definitiva, a Comisión de Control e de Seguimento que avalía os datos relacionados coa atención ao infarto de miocardio en Galicia, que está formado por expertos, e non só o jefe de servicio pertenecen, pero tamén hai expertos de cardioloxía de toda Galicia que se reúnen ademais de xeito periódico monitorizando todos os datos e avaliando os resultados e en función destes datos emite os informes para mellorar a atención do infarto de miocardio. Por lo tanto, retire eso que os jefes de servicio e os expertos se doblegan ante a empresa, o sea, ante os Sergas. É moito dicir, é moito dicir. Por lo tanto, os informes apuntan que a mortalidade de infarto na provincia de Ourense é semellante á da comunidade autónoma. Se non o soubera, nin aquí, nin alá, nin en Ourense, nin en Lugo, nin en Pontevedra, nin en Coruña, mellor que mellor. O que hoxe sabemos é que Ourense cumpre cos estándares de calidade na atención propostas polas sociedades científicas e é semellante ao resto das áreas sanitarias de Galicia. Por lo tanto, creo que temos unha oportunidade de aprobar todos xuntos o que queremos, que é un servizo de hemodinámica ás 24 horas do día, demandando á Xunta de Galicia que a través dos estudios obxectivos de calidade, de eficiencia, que temos, con respecto ao infarto agudo de miocardio, poñamos o servicio ás 24 horas. Eu creo que isto é falar, explicar o que di vostede só é falar. E dígolle unha vez máis, os datos sobre infarto de miocardio de INE, teño que dicirlle, non son os datos máis obxectivos e sanitarios para ter en conta a implantación de un servicio de hemodinámica. Non. Desde o ano 2015, ellos regalian, como empezou, por certo, cun goberno de vostedes, do ano 2005, o PRO regalian. Nada máis e moitas gracias. Rematamos este debate con unha breve intervención de peche por parte do Grupo Socialista. Cando queira. Moitas gracias, señor presidente. Po compañeiro de Democracia Ourensana, señor Jacome, vamos a ver, eu son do rural, nací nunha aldea pequeniña e viví no rural media vida. Habitualmente, hasta que fun ao colexo,
Colexio de Monxas, así se me notará un tinte especial, pois falei galego, incluído cando chegaba no Colexio de Monxas, no Colexio de Monxas. Que pasou? A partir de aí, na universidade e outros foros, donde convivín con compañeiros e compañeiras que falaban castelán, pois fume contaminando. Entón, contaminando no senso da palabra, non teño nada en contra do castelán, non, por Deus, non. Que pasa? Que no rural, nas aldeas, falamos o galego pois cotidián, familiar, que non é o normativo. E tamén lle vou dicir a vostede que a mí me costa moitísimo, moitísimo falar o galego normativo. Por qué? Porque teño unha mezcolanza entre o castelán, entre o galego de sempre, que sempre falamos, no rural e o normativo. Entonces, a mí me costa moitísimo falar o galego normativo, de verdad. Entonces, claro, habrá veces que se me escapa, e non é a primeira vez que non me escoita usted falar, pero na miña actividade diaria me paso do galego ao castelán, do normativo ao coloquial, e fago así unha mezcolanza, pero, bueno, teño aí as cousas así de maneira, pero digo ya vostede que, claro, foron moitos anos vivindo no rural, falando galego, o galego cotidián que falamos nas aldeas, e que, claro, para pasarse ao normativo, pois habría que estar falando todo o día en galego normativo, que tampouco podemos facelo, que moitas veces estamos tratando con persoas que non saben galego, non? E por eso, pois, que me vou a cambiar dun galego a outro, inclusive, algunha vez, probablemente me despiste e me pase tamén ao castelán. Eso era o que quería respostarlle. Respecto ao señor Rosendo, volvo a dicir, primeiro, regalian é a simplificación de, o que lle dixen eu Rexistro galego de infartos de miocardio agudos. Vale, de acordo. Entón, xa lle dixen onde eu me referín, os primeiros datos do 2016 do Rexistro Galego dos Infartos din que tanto Ourense como Lugo o tratamento da crise coronaria mediante hemodinámica está a 1 hora por enriba do recomendado, cas conseguintes complicacións, etcétera, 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 de comortalidade. Ben, si me referín ao regalian, non así, pero como Rexistro Galego de Infartos Miocardio. Vale? Si me referín. Segunda cuestión, o tema dos xefes de servicio. Non dixen eso exactamente. Se o dixen, ou se me interpretou así, entonces non me expliquei ben. Non. Solo dixen que os xefes de servicio non son elexidos polos compañeiros do servicio. Non. Porque, ao mellor, pois os compañeiros do servicio que conocen o servicio, pois igual querían un xefe de servicio votado por eles, e non vale, eso non vale. Son nombrados a dedo por a administración e por a empresa. Dixen eso. Entonces, dixen, ademais, que eu confío nos xefes de servicio, inda que sean nomeados, de libre designación, que non o nomen os compañeiros, pois non teño nada que dicir delos, seino por experiencia e por vivencia de que o fan o mellor posible. E que quixeran facelo moito mellor, tamén o quixeran facer moito mellor. Dios me libre de dicir o contrario. Vale? E que sempre van tirar por a sanidade pública e por os doentes, tamén o sei, e tamén o dixen, non teño dúbida. Pero que moitas veces se encontran na tesitura de un dilema que moitas veces non poden decidir o que queren. E vostede o sabe. Hai uns obxectivos da empresa, hai uns programas, e hai uns obxectivos que hai que cumplir, e usted como médico sabe, igual que eu, nós temos uns obxectivos que cumplir, e os xefes de servicio teñen outros obxectivos que cumplir. E quen pon eses obxectivos? Nós, non, a empresa, os Sergas. A iso me refería.
Dios me libre de dicir nada dos xefes do servicio, en absoluto, porque sei que o fan o mellor posible, que o quixeran facer moito millor e que sempre van a tirar para os pacientes e os doentes. Eso o teño clarísimo, vale? Bueno, a súa emenda. Sabe que pensou da súa emenda? É que non lle queda de outra a vostede. Nin o seu grupo, non lle queda de outra. Como van dicir que se poñen en contra do servicio de hemodinámica en Ourense as 24 horas? É que non o poden dicir. Bueno, es que se non, non sei, hasta pedirían todas as alcaldías, non o sei. Pero, vale, non o poden dicir. Non o poden dicir. E como non o poden dicir, pois nos meten o tema do Regalian. Do Regalian. Ben, claro. Sí, é unha salida, pois claro, non teñen outra salida. Entón, sí, se o Regalian dice que hai que implantar o servicio de 24 horas no show, por razón de equidade, prestación e non sei que, non sei canto, pois entonces votan a favor. É unha salida honrosa, pero nós non estamos gobernando. Non estamos gobernando, na Xunta tampouco. Entón, nós somos claros e transparentes. Quen pon o servicio de 24 horas? Os Sergas. Quen non decide eso? Os gobiernos neste momento que hai. E que goberno hai na Xunta de Galicia? E os directores e dirigentes máximos do Sergas? Do PP, do seu grupo. Entonces, eles son os que dicen que van a establecer, e os que teñen capacidade para establecer o servicio 24 horas. Vostedes, aquí e agora, non lle queda máis remedio de facer isto. É dicir, lavan as maus, no sentido de como di o refrán, nada que vai para ningures. Vale? Entonces, nós seguimos defendendo o que defendíamos, servicio de hemodinámica as 24 horas para Ourense. Por que? Porque sabemos que, inda que o coste sea un coste maior do servicio de 8 horas, si vai redundar en beneficio da saúde, da vida e da morte das persoas, homes e mulleres da provincia de Ourense. Ben, si e se non é directamente un porcentaxe da vida e da morte e outro porcentaxe da calidade de vida que lle vai quedar a eses doentes despois dun infarto de miocardio por non atendelo no ratio que está establecido para salir exitoso a operación e non quedarlle secuelas. Por lo tanto, seguimos mantendo a nosa moción con nosos dous acordos. Moitas gracias. Moi ben, rematado este debate. Sometemos a votación, en primeiro lugar, a emenda de sustitución do Grupo Popular. Votos a favor da emenda? Votos en contra? Abstencións non hai. Queda aprobada a emenda. E votamos ahora o texto orixinario da moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións non hai. Queda rexeitada. Moitas grazas. Pasamos ao punto séptimo, que é a moción do BNG a respecto á situación provocada polo colapso en urxencias do Chúo. Ten a palabra o BNG, cando queira. Moitas gracias, señor presidente. Seguimos ca sanidade. O que está a acontecer ca sanidade no noso país e na nosa provincia en particular é dunha profunda tristura e impotencia. O desprecio total e absoluto do goberno galego hacia a poboación da provincia de Ourense é palmaria e perceptible a través dos continuos recortes aos que nos teñen acostumados, o que provoca imaxes indignas de hacinamento de pacientes en pasillos do hospital impropios dun país que se di desenvolvido. Os pacientes e as pacientes de Ourense veñen arrastrando as continuas carencias que o goberno galego se empeña en manter no tempo. Seguimos sen hemodinámica 24 horas, que lles vou explicar. Non temos máis que unha terceira parte do servicio de cirurxía pediátrica e a piques de que o único ciruxán se xubile. Temos a poboación máis avellentada do Estado e non temos atención xeriátrica. Listas
de espera de ata unha semana en atención primaria, o que acaba provocando saturación dos servizos de urxencias, falla de atención especializada nos hospitais comarcais, privatización de servizos que cada día empeoran a atención e as instalacións. As autoridades piden á poboación un uso responsable dos servizos de urxencia, pero que fai falla son máis medios humanos e materiais para dar unha atención digna e de calidade que é un dereito da cidadanía. Antes do verán, membros da Asociación Galega en Defensa da Sanidade Pública reuníronse co director xeral de Sanidade alertando do que acontecería tanto no verán con o peche de camas e servicios como cando chegara a epidemia de gripe. A pesar das alertas, o Sergas nin tan siquiera adopta as medidas oportunas para facer fronte a situacións que se repiten ano tras ano e que xeran problemas a pacientes e familias. Por que no sistema sanitario galego non se ten unha previsión tanto de aumentar camas, servicios, como de ter o personal suficiente para facer fronte a algo que sabemos vai ocorrer? Por que temos que sufrir os doentes a falla de previsión dunha administración que, sabendo que isto ocorre todos os anos, non fai nada e o fía todo á responsabilidade dos profesionais? Por que non se sustituye os profesionais tanto nos hospitais como nos centros de saúde? Se as xerencias saben con meses de antelación que traballadores van a estar nun momento determinado, por que non se poñen os medios para buscar desde xa os seus sustitutos? O presidente da Xunta dixo, escurrindo o bulto, que os casos eran puntuais, mas non son casos puntuais, senón persoas enfermas que sofren as consecuencias unha vez máis da falla de compromiso desta Xunta co sistema sanitario público galego. Cando non se vai a raíz do problema, o mal repunta cada pouco. As urxencias son a imaxe dunha nefasta xestión no global da sanidade pública galega. Os xefes de servicio de urxencia dos hospitais galegos levantan a voz ante o colapso que se ven producindo nos últimos días en diferentes centros sanitarios do país. Estou lendo unha nota que está publicada na web da Plataforma Sanidade de Ourense en Defensa da Sanidade Pública. Digo para aclarar. Reitero, os xefes de servicio de urxencias dos hospitais galegos levantan a voz ante o colapso que se ven producindo nos últimos días en diferentes centros sanitarios do país. Así, nunha carta reclaman aos Sergas unha mellor planificación para evitar as saturacións e as longas esperas e din amosar o seu total apoio á misiva na que días antes Semes Galicia, Sociedade Española de Medicina de Urxencias e Emerxencias, reclamaba unha maior implicación efectiva das direccións e xerencias dos centros ante os problemas e insistía na necesidade da homoxeneización prometida nos diferentes servicios en Galiza. Os sindicatos denuncian que os problemas existentes na sanidade son consecuencia dun modelo de recortes e insisten en denunciar a falta de planificación da Xunta para afrontar un mal endémico. En Ourense non hai aseos para pacientes e espazo para a camilla é de 1,35 m separados con cortinas, non existe intimidade nin espazo para familiares. Ben, nós o que plantexamos é un acordo moi claro e moi sinxelo. En primeiro lugar, exixir a Administración que retire o anteproxecto de lei por o que se modifica a Lei 8/2008 do 10 de xullo de Saúde de Galicia e reclamar que se invirta na sanidade pública galega poñendo os medios necesarios para defender o ben máis preciado que temos, que é a saúde. De momento, nesta primeira miña intervención, nada máis. Moitas grazas. Democracia Ourensana, ten a palabra. Sí. Nosotros queríamos, estamos totalmente de acuerdo con, bueno, obviamente con el problema, con lo que se dice al inicio de esta moción. De hecho, nosotros ayer visitamos el complejo hospitalario y estamos totalmente, es una moción muy parecida a la anterior porque se trata de la discriminación de Ourense y los recortes como están afectando a Ourense sanitarios. Ayer estuvimos obviamente como decía, en el complejo hospitalario, estamos totalmente de acuerdo con esas protestas. Consideramos que Ourense está eternamente discriminado y obviamente lo de la sanidad no deja de ser un gran problema y nos escapa también de la discriminación en la sanidad. Pero estando totalmente a favor de ello, y que ayer fuimos allí, que estamos totalmente a favor, lo que creemos que aquí el bloque ha cometido un error, o no sé qué pasó, pero aquí en la redacción había claramente unha moción respecto á situación provocado polo colapso en urxencias do Chou, pero despois o que pide aquí se olvida totalmente de la provincia, que nosotros siempre decíamos que estamos a favor del tema de la provincia, y entonces aquí se pone a hablar ya de un tema autonómico donde no hace referencia a la provincia de Ourense. Entonces nosotros queríamos saber si, bueno, con el señor secretario, si se puede hacer una, ¿cómo se dice?, en boche, ¿no? Una enmienda en boche en la que pedimos que en este acuerdo que pide el BNG, pues que haga que reclamamos
principalmente para o complejo hospitalario de Ourense. ¿No? Y que entonces queremos hacer esa enmienda en boche si se puede. Hai que pronunciarse o autor da iniciativa no seu momento. Vale, bueno, entonces pedimos en boche si a mayores de esto se le puede poner un anexo de especialmente para la provincia de Ourense, que es de lo que trata sobre todo el título y la redacción de la moción. Dicho esto, decir simplemente que al margen de esto, que aunque no tiene relación porque la Xunta de Galicia, nosotros habíamos propuesto hacer en las elecciones autonómicas que nos presentamos y que no conseguimos representación, queríamos hacer un plan piloto para, obviamente, solucionar el problema de la sanidad empezando por Ourense. Como Ourense es la provincia más discriminada, pues haríamos un programa piloto para solucionar el tema de tantas carencias en la sanidad, empezando por Ourense, ¿no? Y si bien es cierto que el dinero de la Diputación no se debería utilizar para la sanidad, porque para eso ya está el tema autonómico, simplemente recalcar, porque nos ha llamado la atención, que trascendía esta semana que la exhibición de los huevos, la muestra de los huevos, costaría en torno a €500.000 y subiendo, posiblemente se vaya más, pero costaría en torno a €500.000 y subiendo, como bien citaba la Voz de Galicia, y decir que lo que es la forma realmente de tirar el dinero, obviamente no es que esto tenga que ir para sanidad, pero es una forma de hablar de la discriminación de la provincia que también tiene que ver esta moción, ¿no? Y obviamente, solo poner un dato para que ustedes vean que la trascendencia que tiene, o sea, €500.000, algo que realmente no va a tener prácticamente incidencia ni retorno en económicamente para la ciudad. Pero por poco más, ojo, Democracia Sana está en contra de utilizar el dinero público para el espectáculo. Es que por poco más hubiera salvado el Club Ourense Baloncesto, que sí realmente tendría un impacto en la provincia en miles de personas. No estamos a favor de ello, pero de tirar el dinero, como se está tirando, mejor haberlo hecho en el Club Ourense Baloncesto, porque por poco más de lo que se va a gastar en los huevos, que no vale para nada, el Club Ourense Baloncesto estaría en la ACB. Entonces, de tirar el dinero, imagínate la diferencia. Y hablando de Fitur, que por cierto, hoy, como ayer fue el pleno del Ayuntamiento de Ourense, que era el día 25, pensaba que hoy estamos a 25 y entonces dije que el periódico ayer fuera hace 6 días y fue hace 7. El periódico que antes saqué. Simplemente decir de Fitur que es también un tremendo engañagogos, porque Fitur es igual que Internet. Cuando recuerdo que empezaba el tema de Internet, que había que tener todos los comercios una página de Internet, la gente decía, y nos lo dice incluso ahora con la televisión, es que lo bueno de Internet es que tú pones algo en Internet y estás para todo el mundo. Tú pones algo en Internet y estás para todo el mundo, claro, pero el mundo no te va a ver, porque una página de Internet no te la ve el 0,00000 del mundo. Lo mismo ocurre con Fitur. Fitur es una ruina que solamente se hace como una ruina como casi todas las ferias que hay en España, que son ruinosas. Fitur se hace principalmente para las administraciones públicas. Entonces, prácticamente allí van ayuntamientos, diputaciones, como estos que van ahí en plan paletiño a Madrid, autonomías y varios países, administraciones. Y claro, hay tanta oferta que el stand de Ourense prácticamente no lo visitan más que los políticos y los allegados que van de Ourense. Porque es tal la oferta exagerada que hay que eso no sirve realmente para nada, ¿no? Es realmente una tomada de pelo. ¿Y por qué digo esto? Porque lo medible no es opinable. Y salían estos datos también del 2017, en donde subió el turismo en toda España, excepto en Cataluña. En Cataluña no subió tanto como la media española y bajó en Ourense. Prácticamente el único sitio de España donde bajó en Ourense. El año después de haber hecho la Vuelta Ciclista, que se supone que es el año en que recoge los frutos. Bueno, pues esta es la gestión de este señor, porque lo medible no es opinable. En el año 2017 Ourense tuvo un descenso de turistas. ¿De qué sirvió la Vuelta a finales del 2016? Porque si lo haces a finales del 2016 tienes que recoger los réditos a finales del 2016 o ya en el 2017. Y hemos bajado turismo. Pues esta es la gestión de José Manuel Baltar, el hombre que está hundiendo, igual que ya antes hizo su padre, la provincia de Ourense. Lo que pasa con mayor rapidez y más antipatía. Grupo Socialista, cando queira. Gracias. Concordamos ca moción do BNG en toda a exposición. Nos pensamos que efectivamente estáse referindo á provincia de Ourense, inda que pois pidan unha sanidade pública mellor para toda Galicia, eso non ten inconvinte. Despois de dicir isto, quero falar un pouco dos rexistros. Entonces, por exemplo, rexistros de lista de espera. Ben, os rexistros tamén depende que datos se lle den ao rexistrador. Lista de espera. Hasta fai moi pouco, un par de meses, había nas listas de espera, todos que traballamos nos Sergas, pois temos unha lixeira idea. Había listas de espera, as oficiales, en A, non se ofenda, e
as que estaban no caixón en B. É dicir, as oficiales en donde os doentes teñen o día, a hora e donde teñen que acudir, esas son as listaxes oficiales, e as que están no caixón, xo avisaremos, xo chamaremos, esas non figuraban. Ben, por tanto, o rexistro non é obxectivo, o rexistro da lista de espera non é obxectivo. Ben, agora deben ser que queren eliminar as que están no caixón porque é un lío, hai moitas reclamacións, hai moitas protestas, hai moitas complicacións na espera, etc. E eu estou tan sorprendido que usted, igual non o sabe ainda, pero en primaria as listas de espera, por exemplo, de dixestivo, van disminuir moitísimo. Por qué? Porque eu, profesional médico de atención primaria, non podo derivar ao dixestivo. Teño que facer unha e-consulta, é dicir, unha consulta telemática. E despois, cando me resposte o dixestivo, faga usted o que está fagando, e se non mellora, pídalle usted unha prueba, que me vai tardar, se o digestivo lle tarda 3 meses esa prueba, a min en primaria vai-me tardar ao mellor, pois, cerca dun ano, unha endoscopia ou algo parecido. A parte de que só podemos pedir, como vostede sabe, varias pruebas, radioloxía, ecografía, endoscopia, colonoscopia. Ben? Entonces, rexistros, sí, bueno, para dicirlle a vostede que moitas veces os rexistros non son tan obxectivos, por eso o tema do regalian, vale? Servicio de urxencia, vámonos referir ao servicio de urxencia, colapso, pasillos, bueno, vostede e eu sabemos que en épocas de epidemia de gripe, de resfriados, catarros, sempre vai haber este problema por moi dotados que ten un servicio de urxencias. De acordo? Ben, pero si hai que dicir que o tema do servizo de urxencias, non sei como chamalo, é penoso. Os compañeiros profesionais que traballan dali, Dios me libres, todos terminarán pois facendo puntuación no regalian. Porque, vamos a ver, 29, hai unha sala de tratamento onde hai 29 doentes. 29 doentes que están á espera de probas. Non son doentes que camiñan, son doentes con moitas patoloxías e que están en camilla. Non se manteñen de pé. 29 atendidos por unha enfermera e un auxiliar. Vale? Entonces, 29 doentes metidos nunha sala que xa dixo o compañeiro do BNG dimensións que ten, pero para que vostedes se fagan unha idea, que xa o sabrá, non sei se estuvo ali, eu estuve ali, pero yo que máis, yo que menos desta provincia sabrá do que estou falando, unha sala de doentes con pluripatoloxías en situación de enfermedade importante que están á espera de resultados para saber se quedan ingresados ou non, e a maior parte deste van quedar ingresados, postos nunha camilla, son 30 camillas separadas por unhas cortinas, que ali só colle a camilla. Ali fan todo o necesario, porque están ali horas e horas. Entonces, señor Rosendo, a sanidade pública ourensá non está ben. A sanidade pública ourensá e o servicio de urxencias do noso hospital é un agravio comparativo e un insulto e unha indignidade para a nosa poboación. Non hai dereito a que os doentes teñan que estar nesa situación. Nin eles nin a súa familia, porque xa non collen para estar pegados á camilla. E isto é así a realidade. E todos que están aquí, que máis que menos, seguro que estuveron nestas circunstancias e saben que o que estou dicindo é verdade.
o servicio de urxencias, sala de tratamento, desa maneira indigna, non pode existir. Hai espacio suficiente para facer unha sala de tratamento cos seus vós, e se hai que poñer máis enfermeras e máis auxiliares, hai que dotalas, hai que contratar personal, non restringir personal. Por lo tanto, a sanidade pública hai que invertir nela, hai que dedicarlle máis atención. Espero que vostede, nin alguén da súa familia, pasen por esa situación, porque realmente non é unha situación digna. Vos, sala de tratamento, indigno. Teñen espacio suficiente, e agora que fixeron o novo hospital, pois fagan obras e poñan unha sala de tratamento decente onde os doentes e a súa familia poidan estar con algo de intimidade para diversas circunstancias que se dan no transcurso de moitas horas que están ali, que non as vou nombrar aquí. Sala de alta resolución. Bueno, sala de observación. Un médico, un auxiliar, unha enfermera. Reforzan de vez en cando 2 médicos. É dicir, ingresados en urgencias. É dicir, pacientes ingresados en urgencias, porque se supón que o mellor o ingreso é de 3 días. Eu non me nego a que o leven para a planta, pero non poden estar 30 personas metidas nunha sala onde hai personas con arritmia e problemas graves e atendidas por profesionales que están traballando e atendendo as urxencias de demanda tamén. Servicio de urxencias, sala de observación. Bueno, non é unha cousa non é tan indigno, pero sí necesitaría, é unha sala máis reservada, pero necesitaría máis personal. Sala de alta resolución. Bueno, non se curou nos 3 días, mandámoslo para a primeira planta, que hai unha sala dependiente de urxencias, vale? 12 pacientes, etc. Ben, todos estes pacientes que están aí un día, 2 días, 3 días, ou alta resolución máis, e no servicio de urxencias. Entonces, recentemente, o mércores, houve unha concentración, ou fai 15 días, do tema das camas hospitalarias. Señor Rosendo, claro, queremos eliminar camas, xa estemos eliminadas, así están metidos no servicio de urxencias. Así están os pacientes, en vez de estar ingresados na súa habitación, están metidos no servicio de urxencias. Ven na sala de observación, ven na sala de tratamento ou ven na sala de alta resolución. Que se vostedes queren que os profesionales de urxencia leven ingresos, fagan ingresos tamén, e leven ingresados, ben, pero doten de espacio e de medios e de personal. Non estas situaciones indignas que se están dando, sobre todo na sala de tratamento. Isto, en pleno siglo XXI, non pode ser. Non pode ser. Bueno, despois, xa os profesionales de urxencia xa decidiron os de ingreso directo, esos pasan a unha sala, outra sala. Non estamos falando de bosses, nin de habitacións individuales de 2 ou 3, non. Estamos falando de salas de 20, de 30, pasan a outra sala que se chama preingresos. Ali están atendidos por outro auxiliar, outra enfermera, e veñen os médicos a pasarlle visita todos os días. Eses preingresos están esperando camas, 30, 20, están esperando camas. E saben vostedes canto tempo están nesas salas de preingreso? Que non son habitacións, que é unha sala corrida. Sabe canto tempo pasan aí? Unha media de 4 a 5 ou 6 ou 7, incluso 7 días. E ainda queremos reducir camas. A ver, señor Rosendo, todo que este queira, pero isto non o perdono. O servicio de urgencias ten que ser reformado. Hai que invertir aí, por favor. Non pode ser, non pode ser. Non pode ser que os pacientes graves
en situación grave teñan que estar nesas condicións indignas da sala de tratamento. Non pode ser que esos pacientes graves, maiores, con graves enfermedades, teñan que estar noutra sala esperando o ingreso 4 ou 5 días. Sala pre-ingreso, que se chama. Sanidade Pública Ourense. Primaria. Primaria. Vostede, eu estou aquí agora, gracias a que os meus compañeiros do Centro de Saúde de Celanova teñen que atender as miñas consultas, as miñas urgencias e os meus domicilios, porque non se fan sustitucións. Se algún dos compañeiros enferma, ou enferman 2 ou 3 e outros están de vacacións, hai que retardar, non hai sustitutos. E usted aguanta aí mientras pueda, porque non va a dejar usted aos compañeros solos. Se estou falando en castellán, Jácome. Viches, decheste conta do detalle. Entonces, non me vou meter moito porque eu non quero facer alarma nos ciudadanos orensás, pero os protocolos de primaria, que usted sabe do que falo, os protocolos de primaria están en recortes. O que era revisable en 3 anos, agora en 5 ou en 7. Depende. E iso non é o que eu quero, nin o que queren os meus compañeiros de primaria, en absoluto. Ao contrario, estamos intentando solventar estas problemáticas na medida do posible que podemos. Non é o que queremos nós, é o que nos dita a empresa. Protocolo, recortes. Estamos falando de revisións, non vou explicar que revisións, porque, como lle dixen, non quero alarmar aos cidadáns e ciudadanas. Por lo tanto, sanidade ourensa, precaria, en situacións, algunhas delas indignas. Dígalle vostede aos seus gobernantes de aquí, molles un pouquiño. Dígalle usted aos seus compañeros gobernantes que invirtan na sanidade pública ourensana. É necesario e imprescindible. Moitas gracias. Turno para o Grupo Popular, cando queira. Moitas grazas, presidente. Bueno, vamos a ser máis claros e nítidos, se non nos perdemos polo camiño. Empezouse falando de suevos do COF e de Fitur. Solo recordar que o stand de Galicia, sí, pero o stand de Galicia non era de Ourense. Señora Gil, rexistros, non me confunda vostede rexistros epidemiolóxicos e de mortalidade cos rexistros de lista de espera. De lista de espera sabemos que hai lista de espera estrutural e lista de espera non estrutural, pero non me fale de queixón, que do queixón non hai nada, é o único queixón que conozco é o queixón desastre, pero de lista de espera, hasta onde sei, anduve metido aí varios anos, son estruturales e non estruturales, e non vamos a empezar a explicar aquí o que unha cousa e outra que non ven a conto. Se fora do pleno non tendría ningún problema en explicar. E moitas grazas por ratificar a opinión con respecto ao xefe de servicio, que da primeira intervención non estou moi afortunada, pero de ratificar e de sabios, e rectificou. Por lo tanto, está ben. En cuarto lugar, xa pasei como calquer ser humano, non podía ser de outro menos, por o servicio de urxencias. Non eu, precisamente, pero con familiares. E bastante alarma fai, señora Gil, bastante alarma fai, porque se pode definir como está o estado da sanidade e como queremos que este, que todo é mellorable. É segurísimo que é mellorable. E se me pregunta, digo, é mellorable e ten que ser mellorable. Pero de eso a alarmar vai un largo camiño. Eu non lles vou a rebatir con explicacións de tipo e tú más, non é o meu estilo. Nin vou a dicir, líbreme Dios de un xa foi, non. Pero mire, vostedes, os desa bancada, os de DO non, porque non están libres de pecado original, non. E fanse moito amnésicos, o fan moito, porque mire, as hemerotecas son tercas. 7 de febreiro de 2007, gobernaba un bipartito da Xunta de Galicia e era a señora conselleira, a conselleira era do goberno da parte socialista. Según María José Rubio,
que era conselleira, se respondió a esta situación agilizando las altas, habilitando espacios y personal para asistir a quienes esperaban por una cama. El PSOE y el BNG niegan que haya colapso en urgencias. Pero mire qué perlas, señor Rodríguez Suárez. Habría que ver si no responde a algún tipo de protesta o huelga japonesa del personal, que envía a los pacientes directamente a planta, afirmó el portavoz del bloque Carlos Aymerich al conocer esto. Oiga, huelga la japonesa, decía Carlos Aymerich. No había colapso, había unha folga japonesa dos médicos. Fíjese con quen gobernaban vostedes, señora Gil. Tiña uns compañeros de viaxe moi finos. E dicía outro portavoz socialista, o amigo Modesto Pose, ¿qué está pasando para que se monte desde el punto de vista mediático y profesional esta alarma? Se preguntó el socialista Modesto Pose. Mire como trataban vostedes os colapsos, non hai moito. El representante del PP, como xa dixeron aquí, tamén digo, o amigo Miguel Santarices, rechazó la existencia de la conjura del señor Aymerich. No tengo el poder, ya quisiera yo, de coger a un periodista y decirle, escribe esto. Señor Rodríguez Suárez, vostedes sí que trataban os colapsos en urgencias, Lo tratábamos ben. Decía don Cayetano Rodríguez, alto responsable, o día 10 de febreiro do 2007, pleno goberno do bipartito. En urgencias non hai colapso, sino unha situación endémica. Carai, como trataban vostedes os colapsos de urgencias. El responsable del Servicio Galego de Saúde admite que la atención en las urgencias hospitalarias necesita una reforma, pero centra el debate en casi todos los países desarrollados. Isto vou lle deixar aquí, non vai a pensar que invención miña. E finalizo con outra perla, 30 de 12 de 2008. La gripe y las crisis respiratorias saturan las urgencias de los hospitales gallegos. Colapso en A Coruña, pasillos llenos en Lugo y saturación en Santiago. Esto se puede solucionar, pero non se solucionou. Por lo tanto, vostedes non están libres de pecado original, non? Teñen os remedios ahora, afeitos consumados, pero non puxeron unha pizca de solucionar nada. Era un mal endémico o colapso en urgencias. Era unha conxura e unha folga a japonesa. Mire, falan, son redundantes do de sempre, a terminoloxía de sempre. Carencias, recortes, falta de planificación, cirurxía pediátrica reducida a terceira parte. Menos mal, señores do grupo de goberno, compañeros e amigos, hai 6 meses dicían que se había desmantelado o servicio de pediatría. Agora está da terceira parte. Progresamos. Hai 6 meses, cando trouxeron esta iniciativa aquí sobre a cirurxía pediátrica e que o servicio está desmantelado. Hoxe xa está da terceira parte. Foi unha mellora. Corrupti ótimo es pésima. Lo bueno es enemigo de lo ótimo. Bien, vale. Poboación avellentada, sin atención xeriátrica. Mire, o da poboación avellentada é porque hai unha boa sanidade que se traduce en maior esperanza de vida. Por lo tanto, claro que hai poboación avellentada. Eu tamén quero chegar a vello. Por que non? E se hai unha boa sanidade, chegamos a máis idade. Listas de espera en atención primaria. Bueno, vamos a falar de todo. Falla de atención especializada nos hospitales comarcais, manda truco. E privatización de servicios, tiña que falar da privatización. Isto é o que acusan vostedes aquí, que, por certo, como alguén xa dixo aquí, primeiro pedían unha cousa e agora exixen outra, da resolución. Miren, do de cirurxía pediátrica, xa falamos aquí, e é verdade que desde febreiro do pasado ano, o Chugo, que contaba con 2 ciruxáns pediátricos a tempo completo, co apoio dos servicios de uroloxía e de cirurxía xeral, e co traslado de un deles, señora Gil, señor Rodríguez Suárez, que a iniciativa é de vostedes, ca petición propia, pois un deles continúa atendendo as consultas, pero tamén xa lle dixen daquela do mes de xullo, que o 21 de xuño, concretamente, ca colaboración do Servicio de Cirurxía Pediátrica de Vigo, pois realízase normalmente a situación e solventas a situación. De forma que, do 2017, realizáronse 131 cirurxías programadas e 7 urxentes cunha única derivación urxente ao Álvaro Cunqueiro. Para estar desmantelado e a terceira parte do servizo non está nada máis, Hubo só unha derivación a Vigo.
non sendo que vostede ya tiña manía a Vigo, porque antes de 2013, cando había derivacións, que tamén as había, iban ao Hospital Clínico de Santiago, agora van a Vigo. Pois non sei onde ven vostedes a desmantelación. En Ourense realízanse, e eu podo dicir así, a práctica totalidade das intervencións precisas, tanto programadas como urxentes, ao marxe daquelas que pola súa complexidade, en nenos con baixo peso ou por nacer antes de tempo, pois se indica se necesitan cirurxía, se indica que vayan pola súa complexidade pois ao Hospital de Vigo, o Álvaro Cunqueiro en este caso. E destacar que se están realizando unha extensa procura activa para contratar un cirurxán pediátrico máis. E máis, pode dicirlles a todos vostedes un cirurxán pediátrico máis. Si vostedes saben de algún cirurxán pediátrico que queira vir a Ourense, por favor, estamos esperando, porque o problema é que non sai do mercado laboral. Por lo tanto, si vostedes, é un reto que lles lanzo, se vostedes saben de algún cirurxán pediátrico, tráiganlo, por favor. Donde non hai non se pode ter, nem se pode escoller. Obxectivo irrenunciable, manter a sección pediátrica ca máxima rendabilidade posible, de forma que haxa que derivar os menos posibles e só os casos moi complexos como se envían en calquer hospital. Listas de espera en primaria. Señora Gil, e dígolle, señora Gil, porque aunque a iniciativa xa dixen, e do BNG, mire, vostede debía saber deso. O paciente, o enfermo que necesita ser atendido no día é atendido no seu centro de saúde ou fora do horario laboral en calquer punto de atención continuada. Ou vostede non sabe que os puntos de atención continuada, o mismo nome o di, é a atención continuada de primaria. Se por calquer circunstancia, porque estamos en unha fase epidémica da gripe, ou porque un compañeiro tivera que sustituir a outro, non se pode atender en horario ordinario, vai ao punto de atención continuada, porque a continuación da asistencia primaria é asistencia primaria tamén. Por lo tanto, non ten que haber para nada listas de espera. Cantas veces facendo guardia aos dous nos viña xente que nos dicía é que non poden ir pola mañán? Como nega? Non o pode negar, porque é así. Por lo tanto, o punto de atención continuada é a continuidade da asistencia primaria que se presta en horario ordinario. Por lo tanto, eso de decir que hai listas de espera e de unha semana en primaria é moito dicir. E cando digo é moito dicir, é que é mal dicir. Mire, a poboación avellentada sin atención xeriátrica. A verdade é que non sei quen faría esta iniciativa, señor Rodríguez Suárez. A poboación maior non ten por si mesma un único especialista de referencia. Non. Por o mero feito do criterio idade, o maior non pode ter un só especialista de referencia. Xa para iso están os médicos de atención primaria, que son especialistas, e para iso están os internistas, os médicos de medicina interna, que, por certo, Ourense está ben coberta en esa materia. A Sanidade Pública de Ourense conta cunha óptima dotación de especialistas de atención primaria, que é a especialidade clínica que dá atención integral á persona adulta dende a adolescencia hasta a senetude. Por lo tanto, non hai déficit. E métase da cabeza, señor Rodríguez Suárez, e dígalle a quen lle dixo isto, que o pronunciara, que a persona maior non ten un só especialista de referencia e que non pode tela. Se eu chego maior non quero ter un solo especialista, aunque se chame xeriatra de referencia. Non, por si mesmo non pode tela. Por lo tanto, expliquen e non falen solamente. E pídolles que cando falen non alarmen, que é máis o que se está facendo agora. A río revolto, a ver se hai ganancia de algún pescador. Hospitais comarcais, que falla atención especializada. Pero quen lle dixo a vostede eso, señor Rodríguez Suárez? Pero quen lle dixo que falla? Mire, grazas a esa mellor coordinación que existe de recursos e personal, foi o que posibilitou, foi polo que se publicitou, se fixo, se realizou a implantación do modelo de xestión integrada na provincia de Ourense. Tan solo
nos últimos 5 anos os pacientes de Valdeorras evitaron, fíjese a cantidade, non me equivoco, 40.000 viaxes a Ourense para acudir a consultas de probas diagnósticas e especialidades que ata esa data só se ofertaban no Hospital de Ourense. En 5 anos. En 5 anos. Son moitos menos, verdad? Claro, usted leva. Por lo tanto, estes pacientes dos hospitais comarcais que teñen agora consultas de cardioloxía, de digestivo, de endocrino, de neuroloxía, de oncoloxía e de reuma, son especialidades que non estaban hasta fai moito das carteiras de servicio. E cando digo moito, hai 5 anos non estaban estas especialidades da carteira de servicio dos hospitais comarcais e hoxe están. Estamos evitando esa cantidad de viaxes que o señor Bautista se rí delo. Se rí porque sabe que son beneficiados os seus veciños. Privatización. Sempre estamos ca manía da privatización. Que difícil debe ser privatizar a sanidade. Porque desde que están vostedes con privatizar a sanidade non a logran privatizar, pero siguen ca manía da privatización da sanidade. Mire, como se pode falar de privatizar a sanidade e de deterioros, como pon aí, dos servicios e instalacións, cando ven de facerse realidade a ampliación do complexo hospitalario universitario de Ourense? É un sinsentido falar de privatización cando supuso un investimento de máis de 41 millóns de euros que permitiron xerar unha nova superficie de 52.000 metros cuadrados, dos que máis de 24.000 corresponden á área de hospitalización con 7 plantas e 15 unidades. E como facemos eso? E se invirten 41 millóns de euros de dinheiro público, estamos privatizando a sanidade. Bendita privatización da sanidade. Bendita privatización da sanidade. Invértese dinheiro público e privatizase a sanidade, según vostedes. En canto a persoal, tamén se queixan do tema de persoal. Todos queremos máis persoal, todos queremos máis medios, todos queremos máis recursos, todos queremos máis infraestructuras. Pero voulle dicir unha cuestión. En persoal, e xa está dito, e díxose do Parlamento o martes e o miércoles, cando se tratou este mismo tema sanitario, con respecto a Ourense, contratáronse 105 profesionais sanitarios e habilitáronse 122 camas. E, ademais do aumento de camas que supuso a apertura do novo edificio, habilitáronse 3 plantas do materno infantil cando foi esta epidemia. Que lle pasa? Que non quer que eu diga? Pois teño que dicilo porque foi verdade. Como foi verdade, teño que dicilo. Desde logo sei que vostede non o di. Pois entonces me corresponde dicilo a mí. Claro. Co traslado ás novas instalacións, só co traslado ás novas instalacións, o número de personal e contratacións subiu o 6%. Que quer que non o diga? Pois teño que dicilo, vou dicilo. O mero feito do traslado ás novas instalacións supuso un aumento de persoal do 6% en diferentes categorías de personal, tanto sanitario como non sanitario. Por lo tanto, o que lamentamos é que se confundan trámites administrativos como a de convocatoria de acoplamentos con os traslados de persoal, que tamén se anduvo dicindo, se anduvo manifestando por aí algún sindicato. Por lo tanto, podo dicirlle que non se van a reducir camas nin personal no novo edificio de hospitalización, teño que aseguralo aquí taxantemente, é que a convocatoria de acoplamentos o decide cada hospital ou xerencia e non depende da Consellería, como tivemos que ler. É un afán ou de non saber ou de que se equivocan ou manipulan. Os acoplamentos se deciden aquí. Estaban falando que a Consellería, cos acoplamentos é un tema a nivel de xerencia. E tamén vi un líder seu a nivel galego, o novo líder que saliu a nivel galego, viu aquí, fixo esa foto e dixo que faltaban camas estruturais. E dixen, carai, quanto sabe este líder, que me parece que é economista, ou creo que é economista, non? O novo líder galego que teño. Pero falaba de camas estruturais, claro. Dixéronlle e soltouno. Pero as camas estruturais, como tal, non se pode confundir con camas reais ou funcionantes, que son as que realmente están operativas cada día.
Por lo tanto, díganlle ao seu líder que cando fale de sanidade ou que lle expliquen ben ou que non o diga. Porque non quero pensar que o dixo para manipular. Quero pensar que o dixo que non era sanitario e fixo que fixo. Colapso en urxencias, que pasa, doña Isabel? Descarga de adrenalina. Colapso en urxencias. O servicio de urxencia do Hospital Universitario de Ourense mantense por arriba da súa atención media. De 190 estás atendendo a 266, que son os picos máximos que se moven dos días de máxima actividade. E se está dando resposta. A mellor había que dala máis e mellor? Posiblemente sí, pero que si está dando resposta, seguro que sí. E mire, da reforma da Lei de Saúde, só dixemos aquí do seu momento, e incluso o Grupo Socialista truxo aquí a un líder sanitario, sindical de Valdeorras. O home marchou convencido, polo que vin aquí, non? Cando lle falamos da Lei de Saúde, marchou totalmente convencido e, polo tanto, non vou a falar máis do tema. Señora Gil, señor Rodríguez Suárez, todo é mellorable e hai que mellorar, pero de facer o que se está facendo estes días ca sanidade ourensana non merece a pena. E, dende logo, eu, nin ningún meu compañeiro, vamos a dicir que é un problema endémico ou que é unha folga a japonesa ou que é unha conxura. Iso dixo o seu portavoz no seu momento. Nós non dicimos eso. Dicimos que, en todo caso, temos e exiximos que se mellore. Nada máis e moitas grazas. Iniciamos unha segunda quenda de intervencións. Ten uso da palabra o voceiro do BNG. Moitas gracias, señor presidente. A sempiterna referencia ao bipartito, xa o dixemos, xa o explicaron tamén na anterior moción, que sirve para xustificar moitas carencias e para botar por moitos valos fora. Neste caso, como en moitos outros, tampouco ten moito sentido, porque, insisto, como se dixo antes, como mínimo haberá que repartir as responsabilidades proporcionalmente. Estamos falando de que ese goberno estuvo pouco máis de 3 anos, vostedes levan máis de 30 dirixindo, por dicir algunha palabra, os destinos deste país. A hemeroteca tamén está moi ben, pero, aparte de todo eso, a pregunta que lles fago é se pensan facer algo, porque xa temos, non é a primeira vez que tratamos temas relacionados coa sanidade, por desgracia, e ao final, eu, despois de escoitalo a vostede falar, en todos os plenos que levamos, en todos os puntos da orde do día onde temos debatido a respecto da sanidade en Galiza ou da sanidade concretamente na nosa provincia, é que a conclusión a que chego sempre ao final é que está todo ben, que debe ser que os cidadáns da provincia de Ourense nos queixamos de vicio, levan varios días ou semanas profesionais pechados no chuo reclamando unha serie de... e non pasa nada. Esta semana asistimos a unha das manifestacións reclamando unha sanidade de calidade máis grandes que se recordan nesta capital e tampouco ten ninguna incidencia, porque ao final a conclusión que quitamos é que aparentemente todo está ben. Todo está ben, é mellorable, sí, fan esa, entre comillas, pequena autocrítica, pero todo está ben. Vou a decir, porque tiño aquí tamén para o meu segundo turno, que aparte das carencias globais que ten a sanidade en todo o país, os cidadáns da provincia de Ourense temos motivos especiais, propios, e non de menor importancia, a engadir a esa lista de graves carencias que levamos denunciando e que levan lastrando a sanidade pública e, en concreto, a nosa sanidade pública provincial. A reforma do complexo hospitalario de Ourense fíxose co retraso de moitos anos. Hai que lembrar o número de veces que veo o señor Feijóo acompañado da súa prima, a señora Eloína Núñez, a inaugurar as maquetas dese proxecto. Proxecto que quedou nas mans dunha empresa privada que xestiona partes vitales do mesmo, cando vostedes falan de privatización ou cando falamos referimos tamén a isto, como mantemento, limpeza, seguridade, aparcamentos, cafetería, etc.
Ourense sigue con moitos retrasos na execución do chamado plan director, queda nunha porcentaxe importante sen executar e sin presupuestar. Preténdese eliminar a área de saúde de Valdeorras, tuvemos un pleno monográfico a respecto desto, trasladando a xestión e toma de decisións para Ourense, co que iso pode supoñer para unha zona tan aloxada e con importantes déficits sanitarios. Volvo a insistir, os veciños da área de Valdeorras pois tamén se queixarán de vicio, polo que vemos, e por eso se movilizaron masivamente. Véndese que coa nova área de hospitalización ían incrementarse o número de camas, pero Ourense siga a perder camas hospitalarias, só compre lembrar os peches de Toén, a perda de camas no Hospital de Piñor, etc. Unha provincia como a nosa, que ten unha situación demográfica catastrófica, cunha taxa de envellecemento superior ao 30%, e polo que precisa, por tanto, ter unha dotación de camas de profesionais que as atendan axeitado, aquí case todos os meses estamos a máis do 100% de ocupación, polo tanto, non se pode permitir esta continua sangría cas camas. Mes tras mes e ano tras ano, os colapsos e as esperas nas urxencias do hospital son constantes, pero non se toman medidas para paliar ou modificar este problema. Non se mellora a atención primaria, non se reforzan os dispositivos de atención urxente extrahospitalarios, non se incrementa a hospitalización a domicilio, non se dota suficientemente os dispositivos de atención sociosanitaria. Ourense perdeu a atención ás 24 horas do día, xa temos falado tamén, acabamos de facer referencia, do cirurxía pediátrica, seguimos derivando nenos a Vigo, onde teñen lista de espera en pediatría. A eliminación das xerencias de atención primaria conlevou a marxinación da mesma e a súa descapitalización. O Hospital Comarcal de Verín leva camiño de desaparecer como tal, tamén se deben queixar de vicio. Desaparecen especialidades, cada vez máis se derivan pacientes ao Hospital de Ourense, e a súa capacidade resolutiva e de atención é cada vez menor. As últimas informacións falan de que ante a falta de traumatólogos se vai suplir coa contratación destes especialistas mediante unha empresa allea aos Sergas que llos cederá, como se fose unha empresa de traballo temporal. Todos os días vemos titulares que informan dos grandes avances tecnolóxicos e de futuros que se van a implementar nalgún dos andares do novo hospital, pero de pouco nos valen todos eses supostos avances se na porta do hospital temos colas, temos camas nos pasillos, temos a pacientes e familiares maltratados, temos a profesionais queimados, etc., etc., etc. Señores do Partido Popular, baixen da nube tecnolóxica e póñanse a pé de obra, ao carón dos problemas urxentes dos pacientes e dos profesionais que son os que hai que atender. Hai motivos dabondo para manifestar a nosa preocupación e a preocupación de toda a sociedade ourensá e a carraxe por todo isto. O sistema público de saúde é o xeito máis solidario e equitativo do que se pode dotar unha sociedade para prestar un servicio fundamental. O sistema público de saúde non se pode entender desde un punto de vista universal e gratuito financiado. Mellor dito, só se pode entender desde un punto de vista universal e gratuito financiado cos orzamentos xerais. Os outros tipos de sistemas son máis caros, máis costosos, dan menos calidade e non están orientados ao ben xeral. Remato simplemente facendo referencia á proposta que nos facía de emenda o portavoz de Democracia Orensana. Creo que a problemática no que é na exposición de motivos está perfectamente centrada na provincia de Ourense. Nós non facemos máis que padecer agravadamente, como acabo de explicar, ou como intento explicar, pois problemas que son endémicos da sanidade que afectan a todo o país. En todo caso, se quere que fagamos algún tipo de referencia explícita á nosa provincia, se non la concreta, pois non teríamos ningún problema en aceptala. Nada máis de momento. Moitas gracias. Democracia Orensana. Sí, antes de decir nada, que comentamos lo de Fitur, porque era un tema que la gente nos comenta en la calle, que realmente le preocupa, pensando que allí están haciendo cosas. La gente, aunque muchos ya sospechan lo que es realmente turismo para casi todo el mundo, que van con coches de lujo, pagando todas las dietas aquí, a disfrutar, a pasarlo bien. No todos, porque tenemos constancia de que hay otras personas, como el alcalde de Ribadavia, está aquí detrás, que va en transporte público y se toma un bocadillo rápidamente y vuelve enseguida para casa. Pero los demás están allí dándose la gran vida, ¿no? A coste de nuestros impuestos. Tampoco me llama la atención que estamos hablando de un tema que es muy importante, pero que realmente aquí no tenemos competencias para cambiarlo, porque pero hay un tema muy importante que salió esta semana y que este mes, y que nos ha tratado aquí, que Orense es la primera provincia de España donde hay más pensionistas que trabajadores. Y curiosamente la propuesta que se le ocurre aquí a Lumbreras, que tenemos ahí de presidente de la Diputación, ante esta historia, es que viene con un profesor universitario que dicen que lo que hay que hacer es que Orense podría ser, ya que es la primera provincia donde hay más pensionistas que trabajadores, que Orense podría ser perfectamente
que Ourense podía ser perfectamente una especie de provincia donde se ponen en plan que la Unión Europea experimente con nosotros, es decir, que Ourense sea conejillo de Indias. O sea, la solución que nos da aquí este señor a que seamos la provincia más envejecida de Europa, dice que seamos conejillo de Indias, a ver los europeos qué quieren hacer con nosotros. O sea, algo fascinante. Respecto a lo de la enmienda que pedimos aquí del bloque, nada, simplemente hacer referencia, decir, exixir a Administración que retire e invirta na sanidade pública galega poñendo os medios necesarios para defender o ben máis preciado que temos a saúde, con especial énfasis en la provincia de Ourense que tratamos en esta oración. Nada más. Simplemente una pequeña mención a Ourense y nada más. Y gracias, y apoyaremos la moción, claro. Grupo Socialista. Gracias, señor presidente. Señor vicepresidente Rosendo Fernández, estou abrallada. Estáme falando vostede dun conto infantil. Alicia no País das Maravillas. A verdade é que non estamos falando de ningún conto, e menos que os contos infantís, en particular a min, Alicia no País das Maravillas, gostábame moito, non é a realidade da sanidade galega nin da nosa sanidade ourensá. Non, por favor. Entón, dice, aumentaron as contratacións a raíz do novo hospital, etc, etc, etc. Non manipule. Eu non dudo que aumentaran as contratacións ca apertura do novo hospital, porque evidentemente hai que facer traslado duns doentes ou outro, polo tanto, se necesita unha serie de personal para facer ese traslado. Pero iso non quere dicir que se contratará personal de plantilla, personal eventual. Entonces, non manipule a información, sí, ten razón, pero non é do que estamos falando. Estamos falando de plantilla, de profesionales, de recursos humanos, materiales, etc, etc, etc. E mire, o novo hospital, moi bonito, uns pasillos moi largos, moi longos, pero mire, sabe vostede, que seguro que non o sabe, porque eu tampouco sabía, que os médicos no novo hospital non teñen sala de médicos para facer os seus informes, etc, etc, etc. Teñen que trasladarse ao antigo hospital para facer os seus informes. O sea, co diseñador do hospital última tecnoloxía, non lle fixo unha sala de médicos para realizar o seu traballo. Teñen que voltar ao antigo hospital a facer os seus informes, etc, etc. E sabía vostede que as auxiliares non teñen cullero para a esterilización en cada habitación ou cada 2, 3 habitacións como anteriormente? Non. Teñen que andar pasillo longo cos cuñeros para esterilizar nunha sala ao final de toda a planta. É dicir, bueno, non vamos a contar as deficiencias, pero non diga vostede que estamos no País das Maravillas, non. Estamos realmente nunha sanidade pública ourensán deteriorada. Non manipula información, contratos sí, contratos habituales para o traslado. De outra banda, as comarcas, que non, que teñen un servicio, etc, etc, tamén. Non é así, non é así. Non lle poño a decir as especialidades que reduciron no barco, porque igual me trafuco e non quero que quede constancia pública de que dixen algunha que si existía non existía. Pero sí se reduciron especialidades públicas na comarca do Barco. Na comarca de Verín, pois o traumatólogo xa non opera, só hai un. As operacións de traumatoloxía na comarca de Verín veñen a Ourense, polo tanto, si se están reducindo as especialidades na comarca, si, señor Rosendo. O tema de urxencia pediátrica, a ver, estamos na mesma. Este tema xo tratamos nunha moción que presentamos fai uns meses. Vamos a ver, solo hai un ciruxán pediátrico. Solo hai un ciruxán pediátrico, non veo outro. Vostede sabe que, como eu, que para facer intervencións de quirófano importantes necesítanse 2 ciruxáns.
dous, non un. Polo tanto, esas intervencións que usted nombrou son intervencións onde pode só estar un ciruxán, que habitualmente son ciruxía menor, porque a ciruxía maior ten que ser 2 ciruxáns, e só temos un. Bueno, habrá que buscar ese ciruxán, se usted se compromete a contratalo, en toda España mal será que non haxa un ciruxán pediátrico. Claro, hai que pagarlle ben, porque, claro, para vir a vivir aquí, a esta comarca abandonada de Dios, por facer notar a miña educación en colexo de monxas, pois... Ben, pero non manipule. Sí, intervencións as que dixo, sí, non dubido que esos datos que dou sean así. Pero ciruxía menor, para ciruxía maior se necesitan 2 ciruxáns. E vostede o sabe. Entón, mire, remexendo na hemeroteca de fai 10 anos, que nos deran nos 10 anos menos, non? Pero remexendo aí na hemeroteca de fai 10 anos, non vai resolver vostede nin o seu partido político os problemas da sanidade pública da nosa provincia. Señor Rosendo Fernández, están vostedes gobernando. Teñen que tomar medidas, non me veñan que a hemeroteca de fai 10 anos, de cando gobernaba o bipartito, vaya por Dios. Outra vez me saliu. Non, por favor, non. Vostede cree que nós estamos a dicir aquí as deficiencias da sanidade pública ourensán porque non las inventamos? Non, por favor, non estamos inventando nada. As deficiencias existen. Que non se van reducir camas, dice vostede. Pero se xa levan anos que se reduciron. Entonces, porque se non van reducir camas e non as van aumentar, porque é que xa non cabe reducilas, senón que hai que aumentalas. Por qué? Porque non poden estar 29 personas metidas en preingresos 5, 6, 7 días, teñen que estar nunha habitación. Hai que aumentar camas. Porque o servicio de observación de urxencias que son ingresados en urxencias 3, 4 días non poden estar nesas condicións. Señor Rosendo Fernández, están vostedes gobernando. E levan moitos anos gobernando. Por favor, hai que tomar medidas. Non nos conte as cousas dunha maneira que usted interpreta daquela maneira para confundir. Pero non é esa a realidade. Fala das listas de espera en primaria. Falaba de listas de espera o compañeiro do BNG. E vostede dice que non hai listas de espera en primaria. Entonces, dígolle, e dice que eu o sei. Bueno, efectivamente, listas de espera en primaria no rural probablemente non as haxa, porque toda persona que ven por urxencias se lle atenden, e logo teñen os puntos de atención continuada por a tarde, efectivamente. Que a xente cómoda e que algúns vayan mellor vir por a tarde, bueno, pois sí, lle dou a razón, pero eso non significa nada, significa que no rural probablemente listas de espera non haxa, non temos os médicos do rural. Pero na ciudade, que sería a donde se refería o responsable da moción, na ciudade hai listas de espera. Por que? Eu explico. Os compañeiros dun centro de saúde da ciudade, aparte de atender a todos os seus pacientes de demanda e programada, teñen que atender as urxencias da tarde. E os da mañán, e as urxencias da tarde. E os da tarde, as urxencias da mañán. Entonces, é probable non, seguro que hai listas de espera. Evidentemente, hai listas de espera. Que son listas de espera que non é unha urxencia ou unha emerxencia? Sí, pero, porque as urxencias e emerxencias hai que atendelas sí ou sí, se ao compañeiro da mañán ou da tarde lle toque no cupo, non lle toco, lle deixa de tocar. Pero que
demanda que non é urxente, que é preferente, pois probablemente haxa lista de espera na cidade. Eso por descontado. Entonces, nin vostedes que están gobernados son malos, nin nós que estamos na oposición reclamando somos vos. Pero a realidade, vostede o sabe, é que a sanidade pública ourensán ten moitas deficiencias e o servicio de urxencias do hospital necesita reformarse e camas habería que aumentar. Nada máis e moitas gracias. Ten a palabra o Grupo Popular. Grazas, señor presidente. Vou empezar primeiro co segundo desliz que ten o señor Jácome. Primeiro dixo o pabillón de Ourense en Fitur. Ourense non puxo pabillón. É un desliz que, bueno, pero ten outro desliz. Trata que o presidente di que é un Lumbreras porque ocorriuse o do laboratorio. Pero lea ben, Jácome. Foi, mire, un tal, eu conozco porque a máis debatín en Telemiño con el hai anos, o profesor Santiago Lago, o que fixo esas manifestacións. Santiago Lago, que é un profesor universitario e experto elixido polo Parlamento de Galicia. Unha cousa é estar da foto, que a veces, desgraciadamente, podeu salir con vostede, pero eu non son igual a vostede, nin vostede igual a min. Entonces, co da foto, non se ten usted a opinión e eu podo ter outra. E resulta que a temos. E se salimos da foto, que non se confunda ninguén. Non é que teñamos a mesma opinión. Líbreme Dios, líbreme Dios. Bueno, dito isto, polo tanto, non teña tantos deslices, trate de ser máis riguroso, porque se lle volve en contra. Se é que lle preocupa volverse en contra, que a mellor non. Señora Gil, mire, eu non dixen que estábamos dunha sanidade que era Alicia do País das Maravillas. E máis, dixen, e volvo a dicir, que temos que mellorar. E que todo é mellorable en sanidade, temos que mellorar porque a todo nos vai. Para estar enfermo, basta previamente estar san. Por lo tanto, somos potenciales usuarios da sanidade pública. Por lo tanto, hai que mellorar. Non mencionei para nada que estábamos da sanidade na Alicia ao País das Maravillas. Por lo tanto, retire eso. Pero de aí a ser catastrofista, tampouco. Tampouco. Porque alguna persoa, oindo a vostede ou ao señor Ramiro, pensa que aquí, vamos, somos atendidos como dos países do tercer mundo. O sea, ya os países do tercer mundo e do cuarto e do quinto xogei estuveran tamén atendidos como aquí, pero que aquí temos que mellorar tamén e que temos que ser máis eficientes, pois sí. Por lo tanto, non falo de Alicia dese país. Señor Rodríguez Suárez, a empresa privada que fixo o hospital, pero entonces quen iba a facer o hospital? Unha empresa pública de construcción? Mencionou vostede que viu unha empresa privada, fixo unha moqueta e depois fixo o hospital. Pero que empresa pública teña que facela? Non sei cuál sería, mellor non pode descifrar. Xa lle dicen que o do embellentamento é grazas a nosa sanidade. Seguro que se non tiveramos unha sanidade de primeira, seguramente que non teñamos tanta esperanza de vida. Eso é así. Os países do tercer mundo, como se lle coñece, non teñen a esperanza de vida que temos aquí. De que temos unha sanidade pública rigurosa, dos últimos 20 anos, quanto aumentou a esperanza de vida? É gracias á sanidade. Por tanto, xa sabemos que un cirurxán pediátrico, señora Gil, hai un cirurxán pediátrico aquí, pero ven outro do servizo de Vigo. E despois a axuda dos servicios de uroloxía e dos servicios de cirurxía xeral. E xa lle dixen, e non vou a redundar do tema, o ano pasado só se derivou un neno, o Álvaro Cunqueiro. O demais se fixo aquí. A verdade é que se vostede non cree dos registros, pois entonces mal andamos, e tampouco a vou convencer. Pero vai vostede ao Chu e dígalle, mire, presentemos registros desta materia, deste servizo, pero os que sean verdade, porque según vostede parece que hai os de mentira. Parece que hai os de mentira, polas dúbidas que vostede ofrece. Por lo tanto, estou ofrecendo datos dos que hai do Chu, que serán os de verdade, e son os únicos que hai. Tamén yo podo dicir, os de verdade. Por lo tanto, bien. Nas listas de espera dice que do rural non hai, porque ali hai PACs. Pero aquí na cidade tamén hai un PAC. Ou usted non conoce o punto de atención continuada da calle Concejo, dotado de personal suficiente.
e que tuvo unha gran actividade, por certo, en estas Navidades, un día que non me recordo ahora calé, que chegou a máis de 300 actuacións, a máis de 300 persoas atendidas. Se hai PAC do rural, hai PAC aquí, PAC, punto de atención continuada, pois non hai déficit, nin ten por que haber lista de espera en atención primaria. E o último, mire, aumentouse un 6% o persoal vinculado ao novo centro en diferentes categorías. Como usted convendrá comigo, se aumenta o persoal, aumenta o número de camas. Estamos de acordo? Porque unha cousa vai ligada a outra. Por lo tanto, remato. O tema non dá máis de sí. Dende logo, cando gobernaron, non deron mostras de saber máis que nós, e con que respeto a nós ou ao grupo político que pertenzo, tamén digo e pido, temos que ser máis eficientes da atención á calidade que prestamos aos pacientes. Nada máis e moitas grazas. Breve turno de peche. BNG, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Sí, moi brevemente, para rematar. A min gustaríame que dunha vez ese amago de autocrítica que se atisba ahora nestas últimas intervencións súa, pois que de alguna maneira tuvera algún resultado práctico, que non se quede nunha postura de cara a galería expresada neste foro, senón que fagan vostedes valer o seu peso diante de quen ten que tomar as decisións que afectan a nosa sanidade e poñan en valor ese peso específico que poden ter e que realmente se acabe ou se reduzca o diferencial que temos con outros sitios e que as nosas carencias, as que vimos denunciando reiteradamente, as que padecen os nosos cidadáns e cidadás, porque, insisto, creemos que non se queixan de vicio e que non denuncian de vicio a situación alarmante e o deterioro da sanidade pública, pois que realmente as trasladen vostedes a onde o teñen que facer e realmente se concreten en solucións aos nosos problemas. Porque vou a rematar xa un dito que é do seu gremio, seguramente vostede coñece mellor que a min, porque cando falan vostedes, os escoitamos reiteradas veces xa neste pleno a respecto de temas sanitarios, como xa lle dixen na anterior intervención, parece que todo está ben, que todo hai unhas pequenas melloras, pero que nos queixamos por queixarnos e que a xente se protesta por protestar. E dicíalle que seguramente unha frase que vostede coñece mellor, que é aquela que nos explicaba cando se reunían dos médicos e falaban dun resultado dunha operación dun paciente, que dicía que a operación había sido un éxito, pero o paciente morrera. Pois, ao falar de política sanitaria e escoitelos a falar vostedes, eu atópome na mesma situación. Escoitándoos falar, pois as súas políticas son un éxito, son inmellorables, son as mellores políticas que se poden facer, estamos na boa dirección esa que tanto nos venden, pero a sanidade pública non fai máis que deteriorarse, e os veciños e veciñas de Ourense se mobilizan e con razón para defender a súa sanidade. Hai convocada, lembramos, para o próximo día 4 de febreiro unha manifestación nacional reclamando pois unha política sanitaria nova, e nos pensamos que a non ser que o obxectivo precisamente sea acabar ca sanidade pública, pois as súas políticas sanitarias desde logo distan moito de ser as ideais e distan moito de ser as que reclaman os cidadáns deste país e as que necesitan os cidadáns deste país, en concreto os cidadáns da provincia de Ourense. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, rematado o debate desta moción. Parece que por parte de Democracia Ourensana se plantexou unha emenda in voce que debe ser aceptada polo autor da iniciativa e tamén contar co place do resto dos grupos. Eu voulles dicir, como mellor fai falta suspender o pleno un minuto, para que fórmula final eleximos para o acordo. O acordo dictaminado por comisión dicía exixirlle á Administración que retire o anteproxecto da lei polo que se modifica a Lei 8/2008 de Saúde de Galicia e invista na sanidade pública galega poñendo os medios necesarios para defender o ben máis prezado que temos, que é a saúde. Iso é o que originariamente
íbamos a votar. Entón, se lles parece, suspendemos un minuto ou me din que fórmula entenden que debe formar parte. Perfecto. Unha adición. Perfecto. Entón, en vez de rematar o ben máis prezado que temos, que é a saúde, sigue cunha especial atención á provincia de Ourense. Estamos todos de acordo, todos os grupos? Ben, entón, sométese a votación con esta redacción. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Queda rexeitada. Moitas grazas. Pasamos ao punto 8. O punto 8 é o de mocións de urxencia. En mocións de urxencia foi comunicado aos grupos unha moción da Presidencia que persigue a aprobación definitiva do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos municipais e da rede viaria provincial do exercicio 2018. Sométese a votación, en primeiro lugar, a urxencia na tramitación desta moción de Presidencia. Votos a favor da urxencia? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada. Entón, procede debatir sobre a aprobación definitiva deste plan provincial. Ten a palabra o señor secretario. Sí, bo día de novo. A moción da Presidencia, formulada en data 24 de xaneiro de 2018, explica que é aprobado inicialmente o Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos municipais da rede viaria provincial do exercicio 18 na sesión ordinaria da Corporación do 22 de decembro de 2017, considerando que no trámite de información pública o abeiro da habilitación conferida polo dito acordo solicitaron a súa incorporación ao plan os concellos de Barbadás, Abola, Ourense, Rairiz de Veiga e Xinzo de Limia en uso das atribucións que me confire o artigo 91.4 do Regulamento de Organización e Funcionamento do Réxime Xurídico, se somete, previa a declaración de urxencia do asunto que se acaba de adoptar, a consideración do Pleno a adopción do seguinte acordo. Aprobar definitivamente o Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos municipais e da rede viaria provincial do exercicio 2018, segundo documento inicialmente aprobado na sesión ordinaria de 22 de decembro de 2017, hai un erro na documentación en canto a esta data, incorporando ao dito instrumento as actuacións que seguidamente se reflicten. Polo Concello de Barbadás, a obra denominada Reforma e Ampliación do Camiño do Cruceiro, con un orzamento de 48.000 euros. Polo Concello da Bola, a adhesión á base novena relativa a concellos en situación de insuficiencia financeira manifiesta. Polo Concello de Ourense, a obra de mellora, iluminación e eficiencia enerxética en pasos termais, cun orzamento de 48.000 euros. Polo Concello de Rairiz de Veiga, a obra de acondicionamento de acceso peonil ás piscinas municipais, con orzamento de 48.000 euros. E polo Concello de Xinzo de Limia, a obra de pavimentación da rúa Alexandre Bóveda, cun orzamento de 48.000 euros. Como consecuencia destas incorporacións, as cifras definitivas globais de investimento serían as seguintes: para obras municipais, 4.200.000 euros a cargo da Deputación e 1.693.365,82 euros a cargo dos concellos, totalizando 5.853.365 euros e 82 céntimos de investimento. Para concellos en situación de insuficiencia financiera manifiesta, para gasto corrente, 240.000 euros achegados pola propia Deputación e 2 millóns de euros achegados tamén pola Deputación para a súa rede viaria. Un total de 6.440.000 euros achegados pola Diputación e 1.693.365 achegados polos concellos. O plan, en conxunto, acada o importe de 8.133.335 euros e 82 céntimos. Ademais dun plan complementario de 3.774.872 euros para obras municipais e 1.180.264 euros para a rede viaria da Diputación. Ademais, rectifícase a instancias do Concello a denominación da obra municipal correspondente ao Concello de Leiro, quedando como denominación definitiva a de área recreativa e acceso a senda fluvial cun orzamento de 48.000 euros. Gracias. Moitas gracias. Intervención dos grupos. Benega. Gracias, señor presidente. Moi brevemente, simplemente para indicar que o noso posicionamento neste punto vai ser igual que cando a aprobación inicial, vai ser votar en contra e cos mesmos argumentos que xa explicitei daquelas, que é que o noso modelo de cooperación provincial vai noutra línea. Nos apostamos por un plan único do que xa temos falado reiteradamente nesta casa. En base a eso vamos a votar en contra como xa fixemos na aprobación inicial. Gracias. Demócrata Orensara non fai uso do seu turno, o Grupo Socialista tampouco, o Grupo Popular tampouco. Entón, sométese a votación esta moción de aprobación definitiva do Plan Provincial Exercicio 2018. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións?
Queda aprobado. Moitas grazas. Pasamos ao punto 9, xa dentro do apartado de control e fiscalización do Goberno provincial, dando conta das seguintes relacións de decretos da Presidencia do mes de decembro de 2017 e dos seguintes adicionais, 2 de outubro e 1 de novembro de 2017. Do deputado delegado de Facenda, correspondente ao mes de decembro de 2017, dos seguintes adicionais, 4 de xullo, 3 de setembro, 2 de outubro e 1 de novembro de 2017. Do deputado delegado da Administración Provincial, correspondente ao mes de decembro de 2017, e do deputado delegado de Cooperación e Seguimento do Mandato 2015-2019, correspondentes ao mes de decembro de 2017 e o primeiro adicional de novembro de 2017. Grazas. Pasamos ao punto 10, que di rogos e preguntas. Non se plantexou ningunha por escrito. Sí, Benega, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Teño varias cuestións. Empezarei por as máis rápidas. Según as nosas informacións, non son só 4 porteiros contratados durante a duración da exposición in tempore sueborum, tamén hai contratado un auxiliar administrativo para o Centro Cultural e con cargo, imaginamos esta partida. Pedimos na comisión que se nos trasladara a información de todos os gastos contraídos ata data e aínda non se nos fixo chegar. Pregamos non la facilite canto antes. Outro tema, parece que o encontro de empresarios coa delegación asiática a Ourense custou 8.500 euros, pedimos que se nos achegue a relación de facturas dos gastos ocasionados. Enterámonos, como ven sendo habitual polos medios de comunicación, que a Diputación ven de asinar un convenio co Grupo de Investigación GEN. Pode dicirnos a canto ascende o monto económico desa colaboración? 50.000 euros, igual que o ano 17, e tiveron a oportunidade de comprobar nos orzamentos aprobados no mes de setembro de 17 para o ano 2018. Moitas gracias. Hai un decreto, o 991 de 28 de decembro, que di acórdase o pagamento da factura A114 da Asociación Transparencia Pública, adxudicataria da ferramenta da avaliación da transparencia de Diputación por 21.538 euros. Non nos extraña que falen ben de nós. Resulta curioso observar que a asociación privada que elabora os rankings de transparencia que tanto lle gustan a vostede e que pagamos cos cartos de todos, non sexa transparente na súa propia web. Non permite ver, dado que aparecen páxinas en blanco, cal é o seu orzamento nin cales son as subvencións que recibe esta asociación. Pregámoslle que lles pidan que, dado que son a organización que mide os parámetros de transparencia de outras institucións, que prediquen co exemplo. En relación co abonamento a distintos balnearios por fomento do termalismo saudable e a cultura termal, pedímoslle tamén que se nos achegue relación detallada do número de persoas e cantidades económicas que se concederon a cada un dos establecementos da provincia que participan deste plan de termalismo. Queremos tamén que se nos pase relación detallada dos gastos ocasionados por a viaxe a Fitur das distintas persoas desta Diputación. Tamén queremos unha relación detallada dos gastos que xerou a Gala Ourensanía. E tamén queremos copia das facturas pagadas a Viaxes Puga pola viaxe da banda de gaitas a Roma co gallo da beatificación de Faustino Míguez e que ascenden a 21.780 euros. Un último tema que deixo para o final porque é un pouco máis longo, xa o temos explicado varias veces neste ou tratado ou preguntado sobre o mesmo varias veces nestes plenos. Pido disculpas por anticipado porque me vou estender un pouco, pero hoxe como vamos ben de tempo, pois supoño que me perdonarán e me saberán entender. Intento ir o máis rápido posible. No pleno do 26 de maio de 2017, o Grupo Provincial do BNG preguntaba á Presidencia polas razóns do cambio nos supervisores dos distintos contratos, entre eles o do Servicio de Limpeza, recaendo este en Camilo Rodríguez, xefe do Servicio de Prevención da Diputación e concelleiro do Partido Popular en Esgos, onde vostede, señor Presidente, tamén é concelleiro. Pareceunos incomprensible o cesamento da anterior supervisora do contrato, toda vez que esta persona foi a que no seu día elaborou o prego de condicións técnicas, un documento de impecable factura que poñía o acento en aspectos que nesta institución nunca se contemplaran. A súa resposta, presidente, ao ser interpelado polas causas do cesamento foi parca, causas de dirección e organización. Pareceunos daquela, hoxe con maior motivo, que a súa contestación só pretendía salir da cuestión de puntillas e por tal motivo pedimos que se nos achegara un informe tanto da anterior responsable como da actual
como do actual, para examinar se o cese fora debido a esas causas enumeradas pola Presidencia ou poideron existir outras razóns non confesables que justificaran tal decisión. Durante estes meses, o BNG foi dando sinales de que algo estaba a acontecer cos traballadores e traballadoras do Servicio de Limpeza das dependencias provinciais. Preguntamos se a Presidencia tiña coñecemento da existencia de litixio entre as traballadoras do Servicio de Limpeza da Diputación, pregunta que vostede sorpresivamente respostou negativamente. Non só vostede, senón que o novo supervisor do contrato de limpeza manifestaron o seu descoñecemento sobre este particular, contestando que non tiñan constancia de tal feito. Tamén preguntábamos como actuaría a Presidencia no caso de ter constancia do feito de que a determinadas traballadoras do servicio de limpeza lle teñen prohibido falar con empregados desta Diputación en horario laboral. Contestounos que non tiña constancia de tal feito, pero que de ter probas actuaría con arreglo á legalidade. O que vostede e o novo superior do contrato alegaron descoñecer era público e notorio. Efectivamente, houve un litixio entre as traballadoras que se sustanciou con 2 sentencias nas cales, do xulgado do social, nas cales desestiman a demanda interposta por varias traballadoras, unha das demandantes número 2 da candidatura do Partido Popular en Esgos, contra outras 2, unha leva varios meses de baixa por depresión e a outra acaba de ser despedida por denunciar un presunto acoso laboral. Non sabemos se por ignorancia, cousa bastante pouco probable, coñecendo como funciona a Diputación ou porque alguén minte deliberadamente, o que sería gravísimo, descoñezan algo que é evidente para todo o mundo, agás para vostedes, e que está na base de todo acontecido con posterioridade. Tamén durante este tempo, unha das traballadoras, e así nos consta, fixo chegar aos vicepresidentes primeiro, segundo e a directora de Recursos Humanos e outros cargos intermedios as súas reiteradas queixas a respecto da situación de acoso que estaba a padecer desde hai tempo no seu posto de traballo, cuestión que foi ignorada reiteradamente polos responsables a sabendas de que quen denunciaba non o facía só de palabras, senón que aportaba probas diversas reveladoras de comportamentos que están na base do acoso laboral. Cando se produce un caso de acoso no ámbito laboral, adoita bollar a superficie que non se trata dun caso único ou illado. En este aspecto, a situación laboral da Diputación é desde hai tempo un polvorín. Moitos traballadores e traballadoras síntense coaccionados e mesmo espiados. Hai unha especie de policía política que se dedica a espiar e mandar os correspondentes informes do comportamento dos compañeiros e compañeiras. Por eso, o nivel de desconfianza duns hacia outros é mayúsculo, o que provoca que o clima laboral nesta institución sexa cada vez peor. Diante desta situación, hai moita xente que non se atreve a dicir públicamente o que está a pasar e ante o medo a ser purgado opte polo silencio. É unha sorte de omertá na que ninguén se atreve, agás honrosas excepcións que as hai, a dicir o que pasa. E cando falo de honrosas excepcións, estou a referir concretamente á traballadora da limpeza, dona Leónida Silva da Costa, que se resistiu con dignidade a ser unha máis desa procesión de caladiños estómagos agradecidos que campan por esta institución e aceptar con resignación esa regla non escrita que se aplica nesta casa desde sempre de que o que se move non sai na foto. Porque o que acaba de acontecer nestes días co despedimento desta traballadora é a proba palmaria de que as persoas que amenazaban ou amenazan o status quo e que deixan en evidencia aqueles que fan desta institución o seu personal cortijo non son inmediatamente laminadas ou represaliadas. Como se non se pode explicar que unha persona que fai o seu traballo con esmero, profesionalidade e calidade, abonda con darse un paseo polas dependencias e espazos comuns desta casa para comprobalo, poida ser despedida? Como é posible que unha persona sexa despedida por facer ben o seu traballo? Como é posible que no despedimento desta traballadora se invoquen causas obxectivas cando todos sabemos que foi despedida por deixar en evidencia a outras persoas que non fan o seu traballo coa debida dilixencia? Como é posible que se despida unha persoa e no seu canto se contrate a outra, se reduzan horas sin que a anterior se lle dera a posibilidade de continuar, inda que fora con menos horas? Pois é posible porque as persoas que quedan en evidencia e que consideran que quen fai ben o seu traballo é unha mala compañeira son persoas do seu partido e próximas a vostede, señor presidente. Unha delas, concelleira do seu partido en Esgos. Outro, o que debería velar polo cumprimento estrito do prego, cousa que non pasa. Persoa a que vostede lle deu a responsabilidade logo de relevar a anterior supervisora do contrato da limpeza e tamén persoa da súa máxima confianza, tamén concelleiro do Partido Popular en Esgos. O resumo desta triste historia que ten como resultado
O despedimento dunha boa traballadora por o simple feito de non amilanarse diante das amenazas das súas compañeras é que nesta Deputación hai daqueles que alteren o natural estado de cousas porque xa saben o que lles espera. Vostedes levan escurrindo o bulto para tapar aos amigos sen querer enfrontarse ca situación. Xa llo dixemos en anteriores ocasións, pero volvémoslo a repetir hoxe. Lembro que dicía o informe da anterior supervisora do contrato da limpeza, informe do que o BNG pediu a autenticación ao secretario porque o parecer orixinal desapareceu da faz da terra. Falaba a anterior supervisora, a mesma que redactou o prego de condicións por o que se adxudicou a ITMA, facía constar o seguinte: no ano 2013, o xefe de negociado do Goberno Interior solicita a Saúde Laboral colaboración para implantar un sistema de mellora respecto ao servicio externo de limpeza como consecuencia da precariedade do mesmo. Desde o negociado de saúde laboral establecese un período de observación do servicio e detéctanse dous problemas fundamentales: clima laboral negativo e necesidade dun novo prego de contratación con prescripcións técnicas máis concretas. Remato. Éncheselle a boca a todos vostedes a hora de falar de plan de igualdade de oportunidades desta Deputación, de loita contra a discriminación, e permiten que pase o que naide quería que sucedese, que hoxe teñamos nesta Deputación unha traballadora cunha situación diagnosticada de presunto acoso laboral, así consta no parte médico, e de outro caso con semellantes características que remata co despedimento da que denuncia. O único que lles preocupa a vostedes, señores deputados e deputadas, é que a traballadora viñera a falar co BNG, sabe por que o fixo, porque todas as portas que tocou, xa o dixe, incluída a súa, só atopou silencio. O que aquí está a acontecer é dunha enorme gravidade. Por iso, e tendo en conta os feitos que estamos a denunciar, é polo que rogamos que se constituya unha comisión específica sobre esta cuestión a fin de avaliar todos os aspectos en relación coa calidade da prestación do servicio de limpeza das dependencias provinciais, dos controles que se levan exercido por parte dos responsables supervisores e das consecuencias producidas pola falla de resposta diante das denuncias feitas. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Algúnha outra pregunta ou rogo? Sí, Democracia Orensana. Nos vámonos a escribir a petición desa comisión que acaba de facer o portavoz do BNG. Dixo que esas persoas acosadas chamaran a diferentes portas e só toparan silencio. A nosa porta concretamente non chamaran hasta moi recientes datas e solamente coñecemos esa situación en detalle desde fai moi poucos días. Unha vez conocidas a historia que tamén acaba de relatar o portavoz do BNG, pois non podemos por menos que adscribirnos á petición da formación desa comisión, como dixen antes. Nada máis, gracias. Sí. Bos días. Más que unha pregunta ou un rogo, é unha aclaración. Porque o señor Rosendo, cando falou de que trouxéramos unha moción a Iquidos de Valdeorras, do Hospital de Valdeorras, trouxeron aí un señor que non nombrou, bueno, vou nombrar eu, porque o que trouxemos aquí foi a Orlando Saavedra Quintanilla, médico chileno que, por desgracia, non pudo exercer no seu país por culpa dunha dictadura. E este don Orlando Saavedra, eu chamolle don Orlando Saavedra Quintanilla, dice, mira, decidimos reimplantar la mano no barco porque era su única opción. El médico chileno residente en Valdeorras, Orlando Saavedra, hizo la primera operación de este tipo en Galicia, año 1988. Xa choveu. Pois mire, eu como valdeorrés dábame un canto nos dentes que tuviéramos a sanidade que deixou Orlando Saavedra, director do Hospital Comarcal de Valdeorras, cando se lo levaron para outros sitios. Moitas gracias. Sí, máis rogos ou preguntas? Despois de escoitado o rogo do... Despois... Que non pedirá antes? Non sei quen pedirá antes a palabra. Sí,
Simplemente para decir, despois do rogo que escoitamos o do BNG referido á situación de traballadoras do servicio de limpeza desta institución, nos adherirnos ao seu rogo, facémolo noso, desde logo, ante a gravidade do exposto, pedimos que se tomen medidas de xeito inmediato. Moitas gracias. Moi ben, máis rogos ou preguntas, sí? Eu iba a decir o mesmo, comparto o que dice o portavoz do meu grupo, evidentemente, e máis, digo que incluso me consta, cando dice o portavoz do BNG de que hai unha especie de comisaría política con traballadores desta casa, eu tamén o reafirmo, porque a mí mesmo me ten pasado de ir a falar con algún traballador, e ao minuto sabe a presidencia como se fora a falar, non sei, o demo, ao mellor para pedir explicacións sobre algunha cousa que funciona mal en concreto. E iso chamase acosar. E iso é verdade. E a min xa digo que me consta. Eu quería facer varias preguntas. Unha, presidente, vostede, non sei se o sabe ou non, pero polo menos cando se fan aportacións dende esta casa, supoño que se sabrá en base a que existen. Cantos equipos de fútbol base, de fútbol sénior e de fútbol modesto ou semiprofesional, ou como lle queiramos chamar, existen no Concello de Pereiro de Aguiar? Me pode contestar a esa pregunta? E cantos nenos ou nenas se adican ao deporte do fútbol nese Concello? Digo isto porque, evidentemente, dúas instalacións deportivas no mesmo ano de campos de fútbol de herba artificial para un solo concello, e creo que os demais teremos algo que dicir, incluídos algúns que están aquí. Non sei se é moito, se é pouco, ao mellor eu estou errado, e de repente, pois, hai máis nenos que población nese concello, porque outros que temos a población semellante ou demais, ainda estamos agardando por elo. Outra cousa que sí que descoñezo, non sei se se enviou, é aquí existía un convenio que a Dirección Xeral de Deportes e que a propia Diputación, onde aprobamos 500.000 euros, se non estou errado, de aportación da propia Diputación e outros 500.000 que iba a aportar a propia Dirección Xeral. Pódeme decir en que se investiron, en que concellos investiron, a que aportacións foron destinadas estos, se algún destas actuacións que nombrei antes iban nese convenio, se fai o favor de contestarme, supoño que o sabrá. Contestaráselle por escrito. Algúnha outra cuestión máis? Pois se non hai, levanta a sesión e moitas gracias pola asistencia e participación.